Hola, boas tardes. Non sei se estades cómodos. Estades cómodos? Pagades o IVA. Se estades cómodos e pagades o IVA, entón podemos empezar. Eu sempre son partidario no momento de empezar unha mesa redonda que previsiblemente vai a durar, en a que se van debatir moitos argumentos, é mover o público un pouco ao principio. E entonces sempre fago o mismo chiste, que xa non é un chiste porque está moi repetido, que é non vos sentedes atrás de todo como repetidores, porque esta mesa redonda só vos vai celebrar unha vez. Se vos queredes cambiar para diante, digo, para vernos máis de cerca, ou para saber con quen ides tratar durante as próximas 3 horas, pois tamén está ben. Cando ninguén se move, eu sempre digo o seguinte, que repito, o meu apelido é Franco. E hai xente que reacciona por isto da educación que levamos así casi xa xenética. Sí, yo desde luego... Bueno, vexo que os da arte contemporánea sois un pouco máis rebeldes que o resto, pero todo se andará. Bueno, benvidos, esta é a segunda cita de arte contemporánea en Galicia 2012, o estado da cuestión. Hoxe vamos a falar de intermediarios. En fin, vamos a organizarnos de maneira que cada un dos intervintes que están sentados aos meus lados vai a falar aproximadamente 20 minutos e logo despois queda un tempo para que vos debatades con eles ou contra eles ou entre vos ou contra vos, eso xa se verá en función do ánimo que teñades esta tarde. Vou introducir así moi rapidamente a cuestión porque eu creo que todos os que estades aquí sabedes máis que a min desto, eu só son periodista e despois comento-vos un argumentario que máis ou menos nos pode servir de referencia para ir navegando ao longo da tarde, se é que a auga chega hasta aquí arriba, va. Canto máis grande é o mundo, máis necesaria é a intermediación. En realidade, intermediar é a gran ocupación da contemporaneidade. O gran tráfico que antes podía ser obxectual e agora é intelectual. Na televisión, intermediar é ese momento no que se detén a ficción e comeza o mercado. Pero no mapa da arte contemporánea en Galicia, a intermediación é un territorio omnipresente, pero posiblemente mal regulado. Un territorio capilar do que en moitas ocasións depende a interpretación e a visibilidade do traballo artístico. Pero é un cometido con moitas máis versións das que suxire esa circunstancia de estar no medio. En realidade está no medio, pero non é unha disposición física. Está entre todas as cousas, nunha terra de ninguén e baixo o fogo cruzado. Intermediar sobre arte contemporánea supón, como na traducción entre idiomas, ter dominio da linguaxe emisora e da receptora, e ademais dunha linguaxe técnica ou funcional sometida ao tipo de intermediación que se practique. Porque non é o mesmo a intermediación do traballo dun comisario que a crítica nun medio de comunicación. Non é o mesmo unha revista especializada, as que queden, que un catálogo dunha exposición. E non é o mesmo intermediar como profesor universitario que pregonar conferencias en foros con públicos iniciados. Programar a actividade artística dunha institución é, posiblemente, outra tarefa de intermediación, como pode ser formar parte da sección de artes visuais do Consello da Cultura Galega. Os matices de cada unha das posibilidades multiplican os matices da intermediación, porque como o territorio é amplo e está un pouco a monte, hai moitas conexións e moitos espacios fronterizos ou mesturados que tanto producen unha actividade heterodoxa como unha incómoda sensación de inseguridade en algúns axentes. Que formación debe ter alguén que intermedia? Que formación en función de que cometido concreto pode ter? Debería existir unha profesionalización e, polo tanto, unha regulamentación sobre quen fai que? Deberíamos organizarnos ou deixarnos andar ao sino dos tempos da contemporaneidade e deixar que se impoñan o que cada quen escolla o que quere facer en cada momento e que tipo de intermediación quere practicar. É dicir, vos poderíades ser intermediarios nosos se saídes ahora a inovar e decides nos deron unha chapa tremenda. Esa é unha maneira de intermediación negativa. No argumentario, algúns dos argumentos dos que ides falar e dos que despois podes falar vos, digamos que está a convivencia ou os cruces de funcións entre crítico, comisario, docente e outros non especificados, pero dos que podemos falar, os medios nos que se intermedia como se produce esa intermediación en función de cada medio, a relación da crítica coas institucións, a relación das institucións ca arte, a concepción dos proxectos, as estruturas existentes
e a formación de cada un deles. Bueno, sabedes que o territorio é amplio e non sei se todos temos un GPS para andar tanto espacio. Vou vos presentar os que van a falar, vámoslo facer seguindo a orde que aparece no folleto que tendes. Eu dou por feito que leístes o folleto, que polo tanto sabedes cal é a biografía de cada unha das persoas que me acompaña, non? Vou facer como leo base. Vou vos preguntar quen leu o folleto. E agora este é o fogo cruzado entre ser sinceros ou disimular diante da sociedade. Bueno, dou por feito que o lestes. Hoxe porque estou de boas, porque non baixaba. Eu vino facer onte e é divertidísimo para quen mira. Bueno, a miña esquerda está Xosé Manuel Buxambrán, que é profesor da Facultade de Belas Artes da Universidade de Vigo, que xestionou ou programou a Sala Alterarte do campus en Ourense e que entre 2010 e 2012 está a coordinar un proxecto que se chama Estado Crítico, 10 comisarios e 10 artistas. Podes falar cando queiras. Boas tardes, moitas gracias. O primeiro que vos diría é que igual había que empezar casi por unha referencia bibliográfica para principiar. Entón me permitín traervos o libro para que o vexades casi como blandindo a Biblia, así en plan radical. Eu creo que é unha referencia fundamental porque espazodocumental.net, que foi un proxecto dirixido por Manuel Olveira e que en concreto con unha edición de Chus Martínez Domínguez justamente falaba de todo isto do que estamos a falar nestas jornadas e que cando estaba relendo certas cousas, incluído o meu artigo, do que se decía en aquelas jornadas e en este volume, veía que tiñan a mesma vixencia e vía que tiñan a mesma presenza e a mesma validez que en aquel momento cando se publicou. Entón, en plan docente e en plan bibliografía, vos recomendo encarecidamente espazodocumental.net, editado polo CEGAC. Un libro no que están todos os asentes, igual que están nestas jornadas, e que me parecía absolutamente fundamental. A partir da relectura do que falaban críticos, asentes, etc., unha das cousas que vos podo ir contando é tamén a partir da miña propia experiencia. Como tal, vou falar na miña triple condición de profesor titular da facultade e comisario no ámbito exclusivamente galego. Por unha banda, aquí xa o escribía e o volvo a lembrar aquí, por exemplo, cando inicio o meu percorrido curatorial con Malas Artes, un ciclo de exposicións que se fixo no Concello de Vigo, en unha sala moi pequeniña da Praza da Constitución, na Sala dos Peiraos, que se celebrou durante en torno a 2 anos, con exposicións de eixos temáticos. O que primeiro un se enfrontaba, e como moita xente das que estades aquí que formades parte do máster da Universidade de Santiago, etc., ou sodes da profesión, vemos que os concellos, o ámbito local é un ámbito extraordinariamente duro para a xestión artística. É bastante demoledor a experiencia, por exemplo, con moitos concellos, no que atinse a cuestións como a elaboración dunha edición, o cuidado na edición dun catálogo, no que atinse a produción das pezas, etc. Entón, en ese sentido, Malas Artes, que xa eu sei que barruntaba un pouco por onde iban as cousas e no que facía unha chiscadela fronte ás belas artes utópicas, a realidade das malas artes, bueno, xa me encarou con eso. Logo, en 2005, fago un proxecto co Auditorio de Galicia, digamos, un proxecto no que amplifico o abano a cuestións digamos, españolas e portuguesas con radicais libres, experiencias gays e lésbicas na arte peninsular. En este caso tamén con un concello, co Concello de Santiago e co Auditorio de Galicia,
E o que sí, en este caso a produción, a maquinaria funcionou correctamente. Aquí está Chus Busto, que traballou nesa maquinaria entre o auditorio, e foi unha experiencia, hai que decirlo todo, moi interesante, pero tamén como moi cruel no sentido de os presuizos e os reparos e a falta de implicación política sobre a cuestión de xénero, sobre a cuestión da identidade sexual coas que me topei en todos os momentos, en todos os diferentes chanzos do desenvolvemento do proxecto. Ata o punto de que e tamén con cousas como moi paradoxais, unha doble plana en el ABC Cultural e unha nota ao marxe en La Voz de Galicia ou en Faro de Vigo. Isto, aparte de diferentes textos que se escribiron completamente curiosos. En ese sentido, a cuestión do xénero e da identidade sexual, etcétera, resultou particularmente interesante para facer unha diagnose de incluso como os propios artistas perciben estas cuestións. Por fiar con outro proxecto que trataba sobre, en este caso, con mulleres que fixen na sala C do campus de Pontevedra, que dirixín durante 7 anos, fixen unha exposición de mulleres artistas e entón era increíble como incluso no contexto da Facultade de Belas Artes esa exposición se le daba tantos reparos en compañeiros e compañeiras da facultade. Do cal dá idea de que esta cuestión, por seguir avanzando, sigue creando ronchas en determinadas personas, en determinados ámbitos e en determinadas programacións. Ahora mesmo, unha galería en Santiago de Compostela desprogramou unha exposición prevista porque o traballo do artista era excesivamente sexual ao ver da galería. Isto é de agora mesmo. Isto dá idea de como estas cuestións que atinxen a intermediación hai que seguirlas lembrando como problemas que nos afectan. Despois, quería falaros tamén do tema da produción. Ás veces, as institucións, aproveitando un proxecto que fixen que o pasei moi ben, que durante moitos anos escribín crítica no xornal, no semanario A Nosa Terra, editado en Vigo, e durante un ano editei unha cosa que se chamou ANT, cos acrósticos da Nosa Terra, _art, por arte, e 52 semanas. E era un proxecto no que invitaba a artistas estatais, exclusivamente estatais de España, Galicia, a que interviran en dúas caixas que deseñamos ex profeso en A Nosa Terra. Bueno, en este caso foi con un orzamento moi pequeno, despois se compilou todo ese proxecto en un volume e o orzamento era tan pequeno que incluso se lles exixía que as pezas que intervisen fosen en branco e negro. Entón, isto me serve para, ás veces, lembrarlle aos xestores culturais a miña experiencia con orzamentos moi pequenos que ás veces poden resultar produtos realmente, xa non quero decir fantásticos, aunque o pense, sino acaídos, polo menos. O mesmo ten pasado coa experiencia da sala C da facultade que está radicada na Facultade de Belas Artes de Pontevedra e co espazo Alterarte, a sala Alterarte do campus de Ourense. Producións moi pequenas, moita imaginación e eu creo que aí están os produtos editoriais que levamos editado acreditando
un interese e unha procura de investigación e de reflexión e de plantexamentos estéticos o máis novidosos posibles, desde o meu punto de vista, e que fronte a outras institucións moito máis poderosas que ás veces agárranse todo o rato o pau ardendo de falta de orzamento para verlles resultados ás veces bastante mesquiños. En ese sentido, bueno, eu creo que efectivamente cando se conta con moitos recursos se poden facer moitas boas cousas, pero non sempre necesariamente. En ese sentido, por exemplo, a Sala C, durante os 7 anos de traballo, procurou sobre todo tamén lembrarse de algo que pasa que coido que ten xeito bastante común a intermediación en Galicia, lembrarse demasiado do contexto máis novo e esquecer xa as xeracións pasadas. Eu creo que o interesante está sempre en un feedback, en unha reunión de contrarios, non sei cando me toca acabar, nunha reunión de contrarios e non esta valoración permanente polo novo e polos mesmos nomes. E outra cousa que vexo na curadoría galega, de todos os que formamos a curadoría galega, é tamén ás veces unha teima nos mesmos nomes. Ás veces hai pouco interese ou pouca investigación para procurar nomes diferentes. Creo que o CEGAC, o Marco, a Fundación Luis Seoane, o Macuf, ás veces, cando contan cos artistas, son nomes que casi son fichas intercambiáveis de uns espazos a outros. Poucas veces digo, mira este artista que non o vira en 5 anos en ningún dos outros centros. Isto, por desgraza, ocurre moi raramente. E claro, esos centros teñen nomes e apelidos os comisarios invitados e os artistas invitados. Falando de comisarios invitados, seguramente a máis interesante das miñas experiencias profesionais está a ser a que estou a facer agora en este momento no campus de Ourense, na sala Arterarte. É unha sala moi pequeniña, menos da metade deste fronte aquí, nesta zona, e eu comisariei a súa programación durante 3 anos, despois lle pasei o testigo a Ignacio García Gómez del Valle, exalumno de Belas Artes, artista e curador, e durante 3 anos el programou de novo exposicións individuais. Unha sala que caracterizouse sempre por proxectos ex profeso para a sala. En este momento a retomo eu con unha cousa que se chama Estado Crítico, 10 comisarios, 10 artistas, na que invito a 10 críticos de arte da prensa galega, Mercedes Rozas de La Voz de Galicia, Xosé Manuel del País, Ramón Rozas de Diario de Pontevedra, Chus Martínez Domínguez de Tempos Novos, Román Padín del Correo Gallego, Xosé Enrique Acuña da Nosa Terra, Ángela Caramés de Xornal de Galicia, Carlos Bernarde de Faro de Vigo, José Paz de La Región e Natalia Poncela de Radio Galega, a que fixesen a que cada seu fixese un proxecto expositivo invitando libremente o artista que quisese. É unha experiencia na que creo que faltan, por exemplo, na xestión artística galega. Creo que isto, honestamente, debería facelo todos os directores e directoras das institucións galegas, contar moitísimo máis co tecido curatorial galego. Aquí contaba eu, en ese artigo de espazodocumental.net, contaba, por exemplo, como era sintomático que ti vías a programación das caixas galegas, as antigas fundacións Caixa Galicia e Fundación Caixa Nova, e vías tan poucos comisarios galegos invitados, moi pouquiños. Sempre se chamaba a comisarios de fora para a programación. De algún modo, isto é un mal
inveterado na dirección dos centros. Sempre son fabas contadas as comisarias e os comisarios que están na Fundación Luis Seoane, no Marco de Vigo, en CEGAC, etc. Eso creo que é un empobrecemento, porque é ese papanatismo de sempre, o de fora, vale, vamos a facer unha exposición sobre coleccionistas galegos, pero invitamos a un comisario de fora, vamos a facer unha exposición sobre tal idea, pero vamos a invitar a esta comisaria de fora. Creo que hai un regusto sempre no de fora e non contar cos profesionais de aquí. E ademais de diferentes xeracións, creo que eso tamén é importante. E entón, eso de igual xeito, hoxe non toca falar dos artistas, toca falar da intermediación, pero de igual xeito pasa de algún modo na programación destos centros. Hai pouco, Antón Patiño, en unha entrevista que lle facían en Faro de Vigo, contaba como nas conversas que houve para o deseño do marco, el vía como que ese proxecto de marco que tiña que tamén ter máis, lembrar con maior asiduidade o humus galego, pois estaba sendo esquecida e solamente programo, pero claro, meto un artista galego para cubrirme a cara. Eu creo que eso está ben en moitas exposicións e en outras moitas tería que facerse todo o contrario, moitas de aquí e con algúns de fora. Creo que ten que haber un convivio das dúas cousas, porque de outro modo me parece un papanatismo, ademais de raíz completamente ignorante. Entón, en ese sentido, estado crítico, os 10 artistas, 10 comisarios, me parece que é unha maneira de concertar, de reunir, de contar cos diferentes valores e as diferentes presenzas. Por suposto, leo de diferente forma a uns críticos que a outros, me interesan máis uns que outros, pero é impepinable que todos eles teñen unha serie de cuestións, de registros, de investigacións que poden enriquecer os proxectos. E isto, outras entidades con maior poder, que por suposto que a Sala Alterarte de Campus de Ourense ou a Sala C poderían facelo de un xeito máis lexítimo. Ademais, me parece que é unha profunda ignorancia, porque é unha maneira de casi de crear como climas positivos, non? De remar todos na mesma dirección, etc. En ese sentido, bueno, pues é algo que voto en falta. Con respecto á docencia, bueno, aquí a pregunta de titular sería quen ensina a quen. Eu creo que o alumnado de Belas Artes, isto está escrito en un montón de artigos de un montón de xente que falaron sobre Galiza e a arte contemporánea nos últimos anos, e por iso eu non aporto nada, din que evidentemente a Facultade de Belas Artes de Pontevedra significou un antes e un despois, e que todo o que representa a arte contemporánea actual está ateigada de nomes, non? Pois penso agora, vendo a Chuso, o Premio do Auditorio de Galicia, no que se nutre o 99,9% de artistas procedentes da facultade, algúns deles tamén aquí entre o público. Eso, bueno, eso dá idea da súa vitalidade, do seu interese, e que ás veces vai en detrimento dun profesorado que é completamente, en cambio, ás veces ninguneado de un xeito insusto. Quero dicir, hai profesorado galego e non galego que presente na facultade que, sen embargo, non se lle ten nunca en conta no ámbito artístico galego. Me parece un pouco insusto. Creo que hai unha serie de persoas con traballos e investigacións moi interesantes que a ningún comisario ou comisaria se lle ocurre, cando están investigando para facer un proxecto de determinadas cousas, invítalo, xunto con igual 5 artistas novos. Pode ser moi interesante, non? Vou facer un proxecto sobre intervención na cidade. Bueno, pois igual é que, ademais de 4 artistas novos, resulta que hai dúas profesoras que traballan cuestións
ben interesantes nesa mesma liña. E creo que eso, que ás veces volvemos a esas modas e a esas inercias. Creo que está todo cheo de inercias. Esas inercias fan que sempre se mire tamén cara un alumnado que, por outra banda, hai que apoiar e hai que defender e que en todo o rato está, creo, sendo considerado no seu xusto termo, por certo, no seu xusto termo. Con respecto, para ir finalizando, con respecto á crítica, bueno, eu teño a gala, e creo que o maior orgullo que me podo apreciar é de que sempre digo o que penso sobre as exposicións e, independente de que as lean só 4 persoas ou as lean 40, que non serán serán a metade seguramente. E iso, e ademais sendo consciente de que sempre escribín desde 2 ámbitos absolutamente marxinais. A nosa terra é un semanario que, mentras durou e mentras viviu, tiña un público reducido. É verdad que estaba moi presente no exterior de Galicia, na Biblioteca do Congreso de Estados Unidos, etc., pero no tecido social galego non tiña relevancia algunha. E, a pesar de, quizáis por eso, porque non tiña ningún tipo de peaxe que pagar, ni ningún comisariado que quería facer nunha institución, escribí sempre con absoluta liberdade, e iso creo que ás veces o boto en falta en moitas críticas, e o sigo facendo agora no Faro de Vigo, no suplemento Faro da Cultura. É verdade que o que pasa é que ás veces é como moi ingrato falar dos máis próximos, dos que máis ten. Todo o mundo o conta eso mesmo na crítica da literatura galega, non? Claro que nos coñecemos todos, como vou falar mal desta escritora ou deste escritor, deste poeta, etc., etc. Pois sí, certamente, a crítica en ese sentido é unha tarefa un pouco ingrata, pero eu creo que habería que reivindicar a honestidade e non a funcionar, porque a veces os que máis funcionarios parecen son os críticos e as críticas de arte, que escriben críticas de arte ás veces como tan asépticas e tan de catálogo institucional que botamos en falta con máis mordiente, certamente. Creo que precisase máis mordiente. E xa conclúo, tema editorial, producións editoriais. Evidentemente, desde o nacemento da Sala de Exposicións do Auditorio de Galicia, a produción editorial galega en libros e catálogos de arte mudou completamente. E, efectivamente, aí algúns ficaron moi atrás. Non hai máis que ver os catálogos de CaixaNova, da Fundación CaixaNova, como resultaron completamente obsoletos con respecto a todas as novidades que aportaron un montón de estudios gráficos moi interesantes galegos no contexto das novas institucións. Eu creo que a produción editorial, que agora está en un momento baixo e que ás veces un montón de institucións empezan a reducir e a pensar en non editar, eu creo que ás veces hai que se pode volver a produtos, por exemplo, ensayísticos, de branco e negro, que costan como 10.000 veces menos que un produto con unha gramaxe extraordinaria, unhas fotografías extraordinarias. Creo que claudicar na edición de arte me parece unha lástima e un empobrecemento e unha falta de miras dos xestores. Para min me parece sempre un elemento fundamental que mesmo como produto simplemente ensayístico de unha exposición abonda e pode resultar extraordinariamente interesante e con fotografías que sexan, en lugar de ilustración de catálogo, cita de obra local, incluso aforras en custes de VGAP, etcétera, porque os utiliza simplemente como cita de obra. E en ese sentido creo que hai que reivindicar a edición, e eu teño escrito tamén sobre elo, queixándome, falaba ben do auditorio, ahora queixaba
Agora, esa era unha queixa que eu facía en un artigo, por exemplo, falando do Auditorio de Galicia, pero o vexo de igual maneira no Marco, etcétera, etcétera, etcétera. Creo que a edición é algo fundamental que require solamente imaginación moitas veces para editar de outro xeito. E nada máis, moitas grazas. Non sei se cumplín escrupulosamente. Escrupulosamente. Vamos a ver se todos cumplíramos escrupulosamente así, habría alcaldes que non estarían tantos problemas ahora mismo. Bueno, ahora vai vos falar Pedro de Llano, que ten unha experiencia, digamos, máis de comisario. A veces, perdonade que eu utilizo a palabra comisario, pero a min gusta o xénero negro. Vexo que vos escapades sistemáticamente esa palabra, porque estades pensando sempre en José Coronado cando falades de comisarios e cousas así, pero a min gustame a denominación soviéticas, non? Creo que eso está por caer outra vez. Bueno, Pedro de Llano é historiador da arte, entre os libros que ten editados está En tiempo real, El arte mientras tiene lugar, que está publicado pola Fundación Sebane, Arte e globalización, e tamén ten unha experiencia amplia en comisariado. Un dos seus primeiros proxectos, por exemplo, titulábase O medio do museo. E isto me resulta moi incómodo ler vos cousas que xa sei que lestedes, porque a obviedade é algo que debería ser molesto na contemporaneidade, non? Pero por si non lestedes, xa podíades darvos conta que me saltei o guión do folleto. Porque a contemporaneidade é así, saltarse o guión, non? Bueno, Pedro, cando queiras, como queiras. Moitas gracias pola invitación. Eu vou a facer o contrario, vou a facer o obsoleto, vou a seguir o guión ao pé da letra, porque de feito me axudou moito para plantexar unha pequena introducción e responder un pouco aos puntos principais que se apuntaban, que me parecen interesantes, e vou intentar dar unha resposta persoal a eso, non? Igual salto algúns para non estenderme demasiado, pero bueno, podemos máis tarde volver a eles. Como introducción de onde venimos a onde vamos. Vimos se cita no texto de un período de crecemento, de un salto cualitativo e sobre todo cuantitativo. Se fala nos textos, polo menos non sei se son os mesmos que tedes vos ou os que nos mandaron a nós en algún texto que nos manexamos. Se falaba, non, de todo o crecemento desde os anos 80 hasta agora ou recentemente de todo o sector artístico, non? É certo que creceu moito desde o principio da democracia, etcétera, todo eso que xa sabemos. Simplemente apuntaría tamén que non é unha cuestión especificamente galega, é algo que é global, en toda España, pero en todo o mundo. É dicir, o crecemento salto cuantitativo en infraestructuras en arte contemporánea nos últimos 30 anos é espectacular. Sempre recordo, cando falo destes temas, un número da revista Fris do ano 2005 dedicado a estes temas, máis ou menos, como hemos cambiado desde os 60, 70 hasta a actualidade, e todo o mundo coincidía no mesmo, non? Falaban con artistas, comisarios, críticos de todo o mundo, e todo o mundo era o mesmo. Máis artistas, máis comisarios, máis críticos, máis museos, máis. Entonces, bueno, é algo que é xeral. Outro punto interesante que me parecía como introducción é a etiqueta de arte contemporánea, que é unha etiqueta que se está utilizando moito neste momento e é relativamente recente. Bueno, eso é algo que un traballo sobre o presente tan intenso como se está facendo agora é unha novidade en xeral, pero tamén aquí, non, en Galicia. Eu sempre penso tamén, cando estamos falando destes temas, e vou a facer unha intervención así moi específica e materialista, se queredes, do sector, no que foron as profesións dos meus avós ou mesmo dos meus pais, a posibilidade de ser comisario, bueno, era moi distinto non ser comisario nos anos 70 que agora, pero bueno, en fin, é dicir, dedicarse a estas cousas nos anos 70 ou principios dos 80, non? Eso quere decir que estamos nun sector que é moi xoven, non? E que, pois, eso ten unhas vantaxes e ten unhas vantaxes. Todo este proceso, o sabemos todos, non vou a meterme moito, se frea, fai 3, 4 anos, ou sufre un shock moi forte. Aínda así, as cousas siguen rodando de alguna maneira, non? Todos
dunha maneira ou outra seguimos adiante, se siguen incorporando axentes de todo tipo ao sistema. Eu creo que iso é estupendo. Unha das alegrías máis grandes que me levei últimamente foi que se abriran dúas galerías de arte neste ano, neste ano e no ano pasado, unha en Vigo, PM8, e a outra en Pontevedra, fai escasamente un mes. Pareceme heroico a ver, terían que haber máis iniciativas dese tipo, así que, bueno, a pesar de todo este contexto, pois as cousas siguen adiante. Eso quere decir que hai futuro no noso sector. Eu quero creer que sí, non quero creer que sí simplemente por optimismo ou por voluntarismo, tamén por facer unha análise información que todos temos, non? Un pouco de os sistemas productivos, o que se viu abaixo, todo o sistema inmobiliario. Repítennos que para sair desto temos que facer unha transformación drástica da economía. Eu polo momento non estou vendo que se estean tomando desde as institucións polo menos moitas medidas nese sentido, pero supoño que eso pasará, non? E se pasa, eso quere ver con unha economía do coñecemento, dun valor engadido moi alto, no que a cultura e bueno, pois o traballo que nos facemos debe ter un espazo. Eso é a teoría, digamos, pero despois hai unha realidade, non? Como se materializa todas estas ideas na realidade, e máis en concreto en Galicia. Esos son os asuntos que nos puntos que nos enviaban, pois podemos tratar. E agora vou a facer breves comentarios a algúns dos puntos do guión. Por exemplo, o primeiro punto era as convivencias e os entrecruzamentos de funcións entre comisarios, críticos, docentes, non? Falando da miña propia experiencia, é unha experiencia na que realmente toquei todos os palos, basicamente, comisariado, crítica, historia da arte, docencia, todo. Unhas veces un se sinte como un pouco uma orquesta, outras veces tocando todos os instrumentos, outras veces, como recentemente leía unha entrevista coa editora do Huffington Post, Arianna Huffington, que falaba dos xornalistas anfibios, que son os xornalistas que poden traballar en digital e en papel ao mesmo tempo. Non somos anfibios nese sentido, pero tamén no sentido de que vamos en distintas medios, traballamos por distintos medios, somos seres mutantes, contamos de comisarios, en críticos, en docentes. Vale, hai unha explicación moi sinxela, basicamente, por lo menos no meu caso, nunha gran medida económica, é dicir, pois tens que facer moitos traballos distintos para poder sair adiante. Entonces, bueno, pois se combinan as diferentes posibilidades que temos. Ainda que tamén é unha opción persoal, é dicir, de curiosidade, e tamén unha forma de desarrollar unha idea do traballo en arte contemporánea que se basea na investigación e que se pode materializar en distintos proxectos, non? Nun caso pode ser unha exposición, nun caso pode ser unha crítica, a propia docencia pode ser unha forma de investigación, preparando material novo e discutindo cos alumnos. É dicir, que bueno, esa hibridación pode ser positiva, ou eu quero pensar que é positiva. Por suposto, eso tamén ten unha parte negativa, que son os conflictos de intereses, fundamentalmente entre a crítica e o comisariado, e como se poden manexar esas opcións, sobre todo cando estamos en contextos dunha escala máis pequena, no que, bueno, ser crítico e comisario ao mesmo tempo pode resultar polémico en certas situacións. Hai que andar con moito cuidado niso, pero bueno, é unha realidade coa que hai que un pouco enfrentarse. Segunda, pasaría, bueno, vou a saltar un par de puntos e pasar a relación da crítica coas institucións. Tamén quería falar algo deso, que era outra das ideas que se nos propoñían. Ligando con isto que acabo de decir, é evidente que ten que haber unha independencia, que a crítica ten que ser independente, ten que ter unha distancia respecto ás institucións para ser efectiva.
E aí, nese sentido, tamén faría unha diferencia importante entre, porque o epígrafe era a relación da crítica coas institucións, punto seguido, de crítica institucional ou información e propaganda. E distinguir a crítica de arte ou a escritura crítica coa crítica institucional, porque son dos cousas distintas. A crítica institucional é algo que surxe dos artistas, é unha forma de traballo de determinados artistas que se empeza a levar a cabo a partir dos anos 60, 70, que nun grupo moi específico de artistas, sobre todo en Estados Unidos, en Europa, colle uns rasgos moi determinados de confrontamento coas institucións ou de repensamento das institucións, e que se vai mutando ao largo destas últimas décadas e que se vai transformando, non? E que de unha relación máis de confrontación e de crítica interna se transforma en algo que necesita dunha certa complicidade ou sintonía coas institucións, non? Cousa que pode parecer paradóxica ao principio, que a crítica institucional termine colaborando coas propias institucións, pero que se leemos atentamente os textos de moitos destes artistas, no fondo é paradóxico, pero é un pouco o que ten que ser o resultado. É dicir, nunha sociedade democrática, nunha institución democrática, ten que haber cabida para que as artistas podan plantexar discursos críticos coa mesma institución ou con situacións do contexto, non? É dicir, que a propia crítica institucional desde dentro da institución é algo que ten un certo sentido. Ahora ben, cando o que queremos é plantexar unha crítica da institución nun sentido máis específico das funcións, das programas, do que se están levando a cabo en determinado museo, aí eu creo que sí que cada vez é máis difícil que un proxecto interno consiga crear ficción, consiga crear tensións, non? E posiblemente teña que volver a ser algo unha distancia, cunha certa externidade para poder plantexarse. Chamoume moita atención a exposición recente de Hans Haacke no Museo Reina Sofía, no que traballa, no que fixe unha peza nova que ten que ver cun ensanche no sur de Madrid, na zona de Vallecas, bueno, donde fala todo o tema inmobiliario, da crise, etc., que ten que ver moito que ver con pezas dos anos 70 del, que tamén tiñan que ver co sector inmobiliario, pero en Nova York, en Manhattan, e as diferencias entre esos proxectos son abismais. No ano 71, Haacke fixo tres proxectos distintos sobre eses temas para unha exposición que se estaba preparando retrospectiva del no Guggenheim. Esa exposición foi censurada porque algúns deses proxectos facían fincapé nos intereses cruzados que había entre algúns dos patronos do museo e o sector inmobiliario que ele estaba desvelando e que moi pouca xente coñecía, porque era información que era pública pero non era visible. É o que pasaba no museo. Hoxe non hai esa fricción co museo e, sen embargo, é algo que se difunde, se propaga, se promociona desde o propio museo hasta o punto de que se sinala como unha das exposicións claves deste ano, non? Entonces, bueno, eses puntos son importantes a ter en conta. De aí, gustaríame pasar a cuestión en cuanto a esa relación entre cos museos, desde o punto de vista dos comisarios. Outro punto que se nos plantexaba era a relación dos comisarios coas institucións ou o comisariado en institucións. Supoño que hai unha diferencia, é dicir, que non é o mesmo estar nunha institución estable, fixo, traballando aí. Eso eu nunca traballei así, sempre traballei como externo, así no que haberá tamén unha cuestión de distancia, pero que sí que me parece interesante neste sentido, falando en Galicia, no contexto español, que se están producindo cambios en relación ao comisariado, porque nos museos cada vez é máis difícil nos propios museos asumir eles a investigación e o comisariado. Cada vez os museos teñen menos recursos nese sentido, se están dedicando a cuestións máis prioritarias, como pode ser a coordinación, e se están externalizando as necesidades de investigación e de comisariado, en algúns casos comisarios externos, non? Eso ten unha parte positiva, que pode ser a dunha oferta de traballo para
profesionais freelance ou independentes. Pode haber un certo, quizá non neste momento, porque a situación é a que eso cada vez está máis reducido, pero bueno, nun momento no que se volva a haber un certo dinamismo, pode haber máis apoio para profesionais independentes. A parte negativa que ten é que bueno, pois as condicións de traballo como profesional independente son moi precarias, son realmente moi complicado neste momento en España ou en Galicia traballar como un comisario freelance ou un crítico freelance ou unha mezcla de todo isto freelance, non? Entonces, aí eu creo que sí que habería que moito que debatir sobre cales son as condicións, non? Para poder levar a cabo ese traballo. Traballar como autónomo en España para determinadas persoas é moi caro, a base mínima dun autónomo é moi alta, entonces hai que realmente ter moitos recursos para poder permitirse eso. Eu creo que eso é algo que temos que habería que revisar ou que habería que debatir. Tenía que haber incentivos, por exemplo, cando ti investigas no resto de Europa, que outras posibilidades hai, pois, por exemplo, para becas para viaxes, axudas para investigación, etc. No noso caso, non? Supoño que noutras profesións, pois, pasarán haberá outras condicións. Bueno, neste caso, creo que todo isto sería moi positivo. Nese sentido, eu quería levantar unha certa debate en relación á folga que acabamos de vivir. Unha folga xeral, se chamou a unha folga xeral. Por exemplo, no meu caso, como traballador autónomo, solidarízome con esa folga, solidarízome cos recortes que está vendo, solidarízome co abaratamento do despido, pero tamén me sentí un pouco raro, teño que recoñecelo porque eu, como autónomo, vin moi poucas reivindicación ou moi poucos puntos nesa folga xeral que a xente que traballa como autónomos nos afectara directamente. Non acabei de velos. Vin como unha especie de doble rasero, como uns traballadores de primeira e uns traballadores de segunda, e os de segunda quedamos un pouco invisibilizados aí. Me parece que para a miña xeración é algo que vai a ser moi común. Me parece que se miramos cara ao futuro, posiblemente as posibilidades de traballo como postos fixos sea de funcionariado ou se sea nunha empresa e máis no mundo da arte ou da cultura van a ser moi escasos e vai a haber moita proliferación dun traballador máis independente. Eso obviamente é unha problemática moi complexa, pero sí que creo que habería que reivindicar unha seguridade, unha maior seguridade, unhas mellores condicións para o traballo autónomo e independente no mundo da cultura. Estou chegando aos 20 minutos, non, Camilo? Simplemente querería rematar falando da docencia, porque neste momento son coordinador, xunto con Marisa, sobrino de Federico López Silvestre, do Máster de Arte Contemporáneo da Universidade de Santiago. Bueno, me gustaría decir que este é unha das ferramentas que hai neste momento para a profesionalización das novas xeracións. Moi brevemente diría que é algo que creo que ten moita potencialidade. Levase a 5 edicións e pouco a pouco se vai asentando cada vez máis. A pesar de todos os problemas que temos de Bolonia, de precariedade na universidade, de complexidade, de nun máster que é prácticamente autónomo, creo que hai moitas posibilidades de traballo a través desa ferramenta. Bueno, pois quería decir que a través do máster pois creo que se pode ofrecer unha boa educación de calidade, unha educación sobre todo transversal, que pretenda ser transversal, é dicir, eu teño bastantes dudas de que sobre os másters de comisariado que se venden agora, non? Sobre todo nun lugar como Santiago, como Galicia, é dicir, se o comisariado é unha profesión complicada, pois creo que máis que ofrecer novos comisarios ou facer pensar a xente que pode aspirar a moito número de persoas a vivir deso, é mellor ofrecer unha formación moi transversal
a través da que se poda facer moitas cousas distintas, se poda reaccionar ao mercado de traballo da maneira máis versátil posible e incluso coa esperanza de que incluso se os propios alumnos podan inventar ou pensar novas necesidades, novas ofertas de traballo por eles mesmos, non? Bueno, o último que querería dicir é que tamén é certo que se o futuro de todas estas actividades é moi incerto neste momento, o que sí que creo que valería a pena é falar de unha especie de plan xeral ou de plan estratégico que habría que debatir entre moitas instancias e axentes. Podemos falalo en Galicia, en outros contextos, en España, pero en particular falando en Galicia, que é o que temos, que é o que nos falta, é dicir, que podemos usar, co que temos, que partido lle podemos sacar, que outras organismos ou ferramentas nos farían falta para dar maior dinamismo ao mundo da arte, cales están utilizando mal. Eu creo que eso podría afectar tanto ao público como ao privado. Evidentemente o privado é algo máis libre, pero sí que se podría pensar que por exemplo, no ámbito de internet, que cantidade de servicios se podrían ofrecer de documentación ou nos museos mesmos, de contidos para os museos. Aí creo que hai moitas posibilidades e que é necesario organizar eso, sobre todo porque neste momento estamos mediatizados por un problema moi grande que nos impide pensar con claridade nese mapa ideal que despois non se variaría, obviamente, se modificaría, pero neste momento non podemos pensar nun mapa desde a escala máis baixa hasta a escala maior, é dicir, desde os espacios alternativos hasta as institucións, porque temos un problema moi grande en Galicia que nos impide ver toda esa generalidade, non, que é a cidade da cultura, que está absorbendo ou pretendendo facer pasar todo a través de aí, e esa, desde o meu punto de vista, non é a solución. Gracias, Pedro. Agora vai vos a falar Juan de Nieves, que xa sei que leíste desa súa biografía, por suposto, está aquí. E só vou recordar que agora traballa como curador independente en Madrid, que colabora para falar un pouco máis dos medios, porque eu, como veño da prensa, creo que os medios ainda non están suficientemente vapuleados. Quero dicir, espero que ao longo da tarde ainda insultedes máis os periodistas. Colabora no programa Fluido Rosa de Radio Nacional de España, Radio 3, é licenciado en Historia da Arte Moderna e Contemporánea pola Universidade de Santiago, foi conservador do Centro Galego de Arte Contemporánea, do CEGAC, técnico de exposicións do Consorcio de Museos da Comunidade de Valencia, tamén foi xefe de exposicións do Espai de Arte Contemporánea de Castellón. Juan Campeiras. Bueno, gracias, Camilo, boas tardes a todos e todas, moitas gracias por estar aquí e gracias, por suposto, ao Consello da Cultura Galega. Creo que esta é a terceira vez ou a cuarta vez que estou aquí falando máis ou menos dos mesmos temas. A primeira fai bastantes anos, en aquelas xornadas xa un pouco míticas para moitos de nós, non? Das xornadas de reflexión de cara a preparación ou a posta en funcionamento do Centro Galego de Arte Contemporáneo, que creo que, en mi opinión, foi verdadeiramente o punto de inflexión neste país, en Galicia. Por lo tanto, síntome cómodo aquí, verdadeiramente, creo que a institución adecuada, ou debería de ser a institución adecuada para discutir estas cuestións sobre o estado da cuestión en Galicia, que eu creo que debemos estendelo tamén ao estado da cuestión da arte en xeral, porque ao fin e ao cabo o que está pasando en Galiza o que está pasando noutros puntos tamén do Estado español e en xeral da escena internacional. Gracias, por tanto, ao Consello e aos amigos do Consello, Marisa Sobrino, que non está ahora entre nosotros, Camilo, por suposto, Sebe Benelas e Xosé Manuel Lens, que amablemente me invitaron a estar aquí. Dito isto, pídolles perdón anticipadamente porque vou falar castelán, que é a miña lengua primeira, e creo que ao final me van a agradecer, porque verdadeiramente o meu galego non é o mellor
o mellor do mundo, non? Entón, pido disculpas á mesa e á audiencia e paso a empregar a miña lengua, para ben ou para mal, a miña lengua primeira, non? Bueno, yo llevo 15 años ya fuera de Galicia, ¿no? Por lo tanto, agradezco mucho la invitación, no sé si soy la persona más autorizada para hablar en este foro, porque no estoy viviendo verdaderamente de cerca lo que está aconteciendo en Galicia, pero realmente nunca me he separado tampoco de las cosas que pasan aquí, ¿no? Siempre he estado próximo por motivos profesionales y personales, evidentemente, de mi país, ¿no? Ahora, desde el año pasado, desde octubre del año pasado, además, imparto un máster, un curso del que soy único profesor en Vigo, en el Marco, en el Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, cada semana, y por lo tanto estoy mucho más cerca de lo que está pasando en Galicia, ¿no? Pero vamos, que me llegan noticias, que sé lo que pasa, que me leo los periódicos y hablo con mis colegas sobre las cuestiones que suceden en nuestro país, ¿no? Lo primero que tengo que decir, bueno, me encanta haber escuchado las intervenciones de mis dos colegas de signo tan diferente. Creo que la mía también va a ser de signo muy diferente verdaderamente, ¿no? Creo que voy a intentar, a lo mejor mi intervención se queda en una cosa un poco tibia, pero voy a intentar ser un poquito incendiario, ¿no? Porque para eso estamos aquí, ¿no? Para ser un poco incendiarios con lo que está pasando, ¿no? En general, ¿no? Sí que me parece muy pertinente el tema del estado de la cuestión en el arte gallego, ¿no? Como digo, no es la primera vez que se trata en el Consello da Cultura Galega esta cuestión, ¿no? Desde luego, lo segundo que debería decir es que vivimos, como sabemos todos, es un topicazo repetirlo, en tiempos muy revueltos, sin duda, ¿no? Y mi visión, no sé si porque desde que empecé a preparar esta pequeña ponencia, o a pensar un poco, a reflexionar en voz alta sobre lo que iba a decir aquí, por el momento que me tocó empezar a pensar en esto, mi visión es realmente pesimista, ¿no? La verdad. Pesimista, ¿no? Cuando no catastrofista, un poco. No hablo exclusivamente de lo que está pasando en Galicia, de las instituciones, etcétera, etcétera, que creo que también hay mucho que decir, ¿no? Pero en general, en términos generales, si somos capaces de abstraernos un poquito más de lo que es el pequeño mundo del arte, en definitiva, creo que creo que lo que está pasando en este momento no puede ser peor, ¿no? Pues ya lo sabemos todos, ¿no? Unida a la inestabilidad, y de nuevo otro tópico, económica, que estamos viviendo, creo que la fundamental es una desorientación, una inestabilidad ideológica, fundamentalmente, ¿no? En todos los aspectos de la vida y de la sociedad, ¿no? En el sentido más profundo, por tanto, esta especie de inestabilidad o desorientación ideológica, ¿no? Hablaba hace apenas una hora con un querido amigo mío, escritor de Santiago, que conocéis muchos de vosotros seguramente, con Antón Lopo, y él pensaba que la palabra que había que utilizar más bien para el momento que estamos viviendo es el de la manipulación, ¿no? Por supuesto, ¿no? Y él no hablaba tanto de una falta de ideología, o más bien afirmaba que esta falta de ideología era una propia ideología en sí misma, ¿no? Con lo cual, con ello posiblemente yo estoy de acuerdo también, ¿no? Bueno, lo que parece claro es que nuestros gobernantes y nuestros políticos nos han enseñado en los últimos tiempos que las ideologías, desde luego, ya no existen, ¿no? Y menos en este país caracterizado por este odioso bipartidismo, ¿no? Y ahora hablo del Estado español, no de Galicia, ¿no? Porque Galicia está caracterizada por una sola ideología, ¿no? Nuestros políticos pues nos han enseñado que las ideologías ya no funcionan, obviamente, y que son otros los poderes que manejan, como todos sabemos, los hilos del mundo en general, ¿no? Son otros los poderes que están manejando esto, ¿no? Esto es manipulación y esto es pues ser conscientes de que estamos un poco a la deriva, ¿no? De lo que otros, en otras instancias, que ya no son las instancias próximas del ciudadano, sino que son las instancias de los altos vuelos financieros las que verdaderamente están modificando todos los ámbitos y, por supuesto, el de la cultura también, ¿no? Que posiblemente sea uno de los ámbitos que menos interesen, por cierto, ¿no?
Ayer di una de mis sesiones en el Marco de Vigo, en este curso, en un curso que imparto sobre producción artística y cultural desde el año 68 hasta la actualidad. Ayer hicimos una excepción que ya estaba programada, que fue invitar o que invité a otro conferenciante, a otra persona, para que viniese, para hacer un diálogo, una charla pública, ¿no?, en lugar de la clase de rigor, ¿no? Y esta persona fue Isidoro Valcárcel Medina, que posiblemente es un artista que conoceréis muchos de vosotros, un artista, uno de los artistas más importantes del Estado español, ¿no?, desde principios de los años 60, un artista conceptual con un posicionamiento muy rotundo, ¿no?, en muchas cuestiones, ¿no? Y él decía una cosa que da un poco de miedo, que resulta un poco atrevida y un poco boutade decir, ¿no?, o un poco graciosa, dicha por un intelectual, ¿no? Y es que él estaba encantado con la crisis, ¿no? Y realmente yo lo he pensado también muchas veces esto, ¿no?, cuando se lo escuché. Realmente, por supuesto que esta crisis que nos está afectando a todos, sobre todo a un nivel económico y de falta de empleo, etcétera, etcétera, es una debacle absoluta, pero esta crisis, sin embargo, es una oportunidad también, ¿no? Es una oportunidad para reflexionar, es una oportunidad para pensar, para cuestionar, y ahora ya me centro, digamos, en el ámbito de la cultura, ¿no?, nuestros estamentos culturales, nuestras instituciones, para vernos un poco con el agua al cuello y dar respuestas, dar soluciones o unirnos, digamos, en esa situación específica, ¿no? Y lo decía una persona, precisamente, y esto es el detalle casi cómico, ¿no?, que hace años, cuando vivíamos un tiempo de bonanza económica, fue rechazado por algunos importantes museos españoles porque su presupuesto era bajo, ¿no? Entonces, claro, resulta paradójico hoy en día pensar que un artista en el tiempo, digamos, de la felicidad en el ámbito de la cultura en nuestro país había sido rechazado porque su presupuesto era de 1.000 pesetas, una cosa así, ¿no?, como estrategia obviamente artística y creativa, ¿no? Pero bueno, me parece un ejemplo pertinente y bueno para mencionar aquí, ¿no? Porque quizás a lo mejor no se trata tanto de dinero como de un poquito de codo, ¿no?, para pensar qué es lo que tenemos que hacer, ¿no? Si bien es cierto que podríamos hablar durante horas, ¿no?, de las coyunturas precisas de lo que está sucediendo, ¿no?, tanto en Galicia como fuera, ¿no?, los recortes alarmantes en las partidas de cultura y de educación, sobre todo, ¿no? Podríamos estar aquí hablando no solamente de lo que sucede en Galicia, sino de las últimas medidas del gobierno del Estado español, salvajes y de otros países, en Holanda, en fin, en países de los que se supone que es digamos, el ámbito civilizado europeo, ¿no? Si bien es cierto esto, no es menos cierto, en mi opinión, que se puede producir también un cierto riesgo de relajo por parte de las personas, de los grupos, en fin, de los gestores culturales que dirigen nuestras instituciones también, ¿no? Porque a mi juicio es muy fácil en este momento, sobre todo desde ciertas posiciones, decir pues que esta situación es caótica, que es entendible, por supuesto, que los presupuestos no llegan para hacer las programaciones, etcétera, etcétera, que no hay dinero. Pero yo creo que esto tiene una doble lectura también, ¿no? Y es la de cruzarse de brazos y decir que ya no podemos hacer nada más porque ya no hay los presupuestos que teníamos antes, ¿no? Yo cuando pienso en los presupuestos que yo mismo tenía como director del DEAC hace unos años en Castellón, bueno, o sea, me parece un lujo asiático, ¿no?, en comparación con algunas cosas que tengo que hacer ahora, ¿no? El año pasado comisarié un proyecto en una ciudad media de Eslovenia, en Celje, y no voy a decir ni siquiera el presupuesto que teníamos para ese proyecto, ¿no? Una cosa absolutamente irrisoria, pero que sin embargo a mí me sirvió mucho como para ejercitar también lo que en otros países, en otros contextos que siempre han estado en crisis, que no es una cosa coyuntural, sino que siempre han estado en crisis, como muchos países del este, que han
digamos, tienen una situación económica, sobre todo en el ámbito de la cultura, absolutamente diferente a la que podemos tener nosotros, o países del llamado, digamos, arco civilizado de Europa, o pues, que tienen, ¿no? Ya no digamos en Latinoamérica, ¿no? Que realmente han aprendido, sobre todo en Latinoamérica, a poder subsistir y poder hacer cosas, y muchas veces con un gran interés y mucho más interés que en otros países, digamos, europeos, a costa también de tener, no digo que esto sea bueno, digo que esto también es posible y hay que tenerlo en cuenta, ¿no? Por lo tanto, ya no... aquí ya intervenimos todos, ¿no?, en esta cuestión. Ya no solamente es una cuestión o un problema que nos plantean nuestros políticos, es una cuestión en la que nosotros somos también responsables, sobre todo en este momento, ¿no? Es entendible, obviamente, el desánimo de parte de los gestores culturales, volvamos a Galicia otra vez, de nuestras instituciones, ¿no? Yo estoy en contacto al menos con algunos de los directores sobre todo del Marco, para el cual trabajo de algún modo ahora, ¿no?, de los centros de arte contemporánea en Galicia, y vivo muy de cerca lo que está sucediendo, ¿no? Recortes, retirada de apoyos, en fin, cosas verdaderamente lamentables, ¿no?, y sangrantes que están pasando, ¿no? Y claro, no dan abasto, no pueden. Ahora resulta que ayer se publicó en los medios de comunicación que han despedido a 10 personas del MACBA, ¿no?, que pertenece a otro, no es nuestro país, pero pertenece al mismo marco. Y claro, estas cosas son como producen una especie de efecto rebote, ¿no? Y entonces la gente, lógicamente, tiene miedo, ¿no? Y es normal, y yo no estoy defendiendo que los museos tengan poco presupuesto para que espabilen, ¿no? Estoy diciendo que hay que pensar un poco esta cuestión, ¿no? Bueno, yo estoy aquí como curador, como comisario. A mí me gusta más la palabra curador, la verdad, porque la palabra comisario, por más que esté de acuerdo contigo, aunque tiene un matiz chistoso, a mí me parece tremebunda, ¿no?, la palabra comisario, aunque hay que decirla de vez en cuando, claro, porque sí somos comisarios de exposiciones. Yo no he entendido jamás por qué se nos llama comisarios, ¿no? Porque claro, el comisario es el comisario aquel, ¿no?, que conocíamos, ¿no? Y nosotros no somos nada, tenemos una parte a lo mejor policial, pero yo prefiero llamarme curador, ¿no?, como en Latinoamérica. Entonces yo estoy aquí como curador. Entonces me pregunté también cuando estaba preparando esta pequeña charla si yo debería hacer una reflexión desde un punto de vista exclusivamente curatorial, gremial, ¿no?, de defender mis intereses, de defender mi sector, etcétera, etcétera, o si debería más bien de proceder a una reflexión de carácter más amplio, ¿no? En este sentido, sí voy a hacer, si me lo permite Sebe y las personas del Consello, una pequeñísima crítica con todo el amor y cariño a la organización de estas jornadas, ¿no?, de debate, porque yo creo, es mi opinión, que aunque habéis tocado en todos los palos, digamos, de lo que conforma el sistema del arte, ¿no?, desde los museos, los artistas, los intermediarios, etcétera, etcétera, y yo estoy encantado de estar con mis queridos colegas en esta mesa, pero sí a lo mejor estaría bien pues tener un director de museo a la derecha, tener a un tipo que escribe o que es educador a la izquierda, ¿no?, y que se generase, digamos, una situación como más de conflicto, ¿no?, porque al fin y al cabo aquí... Los directores están mañana. Sí, bueno, pero a mí me gustaría tener alguno aquí, ¿no? Por ejemplo. Esta no es una crítica, es realmente un comentario jocoso, ¿no?, sobre el poder realmente decir cosas delante, porque veo que en la audiencia la mayor parte de las personas a lo mejor no sé, lo mismo me equivoco, ¿no? Pero creo que es un público, pues a lo mejor no hay tantos artistas o no hay tantos directores de museo, no veo ninguno, ¿no? Es que hay muy pocos también. Entonces a mí me gustaría, como mi caballo de batalla es uno de mis caballos de batalla es el museo, porque he trabajado en él, porque lo conozco, porque creo que tengo cosas que decir sobre la institución. Sí me gustaría que hubiese alguien del ámbito del museo para poder decir estas cosas que he dicho, por ejemplo, antes, ¿no?, y que tienen, obviamente, un cierto componente crítico, ¿no? Y con esto no quiero decir que los directores de museo y directoras gallegos se crucen los brazos, en absoluto, pero creo que es importante dejar un poco caer esto, ¿no? Bueno, sin duda, entonces a mí me interesa más
este segundo posicionamiento como curador, ¿no? Es decir, este posicionamiento que quiere ser más bien el de reflexionar, aunque después hablaré de cuestiones más precisas respecto a la curaduría, de reflexionar, de hacer una reflexión un poco más amplia del estado de la cuestión, que es el título de este curso, ¿no? O de este ciclo de conferencias, ¿no? Y eso es porque entiendo que, en el fondo, porque entiendo que mi papel como comisario realmente, o lo que yo trato de hacer como comisario realmente, no sé si lo consigo siempre, es algo, tiene que ver con algo más amplio que el de organizar exposiciones, ¿no? Que el de organizar, investigar o diseñar de algún modo exposiciones, ¿no? Y aunque suene un poco pretencioso por mi parte, yo modestamente, y cada uno tenemos nuestra perspectiva, yo pretendo ser un observador del mundo realmente, ¿no? Porque yo creo que esa es la función de un curador. Y tanto es así que esa característica de mi profesión, como yo la entiendo, es algo que también define mi posición en el mundo, porque realmente yo sé que todos analizamos las cosas que pasan, ¿no? Pero sí que me he dado cuenta en los últimos años que nosotros como comisarios o como curadores estamos, yo no digo analizando cuestiones coyunturales precisas, ¿no? Pero siempre estamos de algún modo estableciendo como sistemas, ¿no? Cada vez que pasan cosas o que vemos cosas o que observamos cosas, ¿no? Entonces a mí me gusta más reflexionar desde esa perspectiva un poco más general que desde la del curador, ¿no? Aunque voy a decir cosas también sobre esto, ¿no? En definitiva, yo creo que me siento, y eso obviamente lo digo sin rasgarme las vestiduras y no me da ninguna... Y tampoco quiero que se entienda como que estas cosas de que el curador es un artista frustrado y todas estas estupideces, ¿no? Pero yo sí creo que me siento un poco más cerca de la posición normal, en general, digo, de la posición de los artistas. Yo me siento más cerca, quizás por formación, quizás por mi experiencia profesional. Tuve la suerte de trabajar desde muy pronto con artistas que me marcaron verdaderamente y que, sobre todo en la primera etapa del CEGAC, ¿no? Con gente verdaderamente de peso, con esta gente de la generación de los años 60, que creo que es algo que hay que reivindicar, y 70 enormemente en nuestros días, ¿no? Y eso me hace estar siempre más cerca. De hecho, yo he tenido hasta conflictos profesionales en su momento y posteriormente por estar más cerca del artista que de la institución, ¿no? Desde luego tuve conflictos en aquel momento y los he tenido después también cuando he podido dirigir directamente un centro de arte contemporáneo y cuando he peleado y he defendido siempre la libertad de los artistas por encima de las manipulaciones, entre comillas, que toda institución al final siempre pretende, ¿no? Y no digamos los políticos que están detrás, ¿no? Esa es un poco mi visión, ¿no? Desde luego, ya centrándonos en si tuviéramos que hablar un poco de mi... ¿Me estoy pasando o voy bien? Te estás centrando, creo, ¿no? Sí, pero me falta, me queda un poquito. Te queda un poquito, sí. Pero centrándonos un poco en esta cuestión de los comisarios, ¿no? Tampoco voy a repetir ahora o hablar un poco ahora de lo que ha cambiado verdaderamente el rol o la figura del curador en los últimos 50 años, ¿no? Desde que este señor suizo que siempre citamos, Harald Sedman, revolucionó de algún modo la manera de trabajar con el arte, ¿no? Y sobre todo de situarse como intermediario entre la institución y los artistas, ¿no? Yo creo que él era un gran apoyador de los artistas, creo que era, y de hecho muy pronto, aunque él empezó trabajando como todos sabéis en algunas instituciones señaladas en Suiza, muy pronto empezó a tener ya conflictos en los años 60 con la propia institución, que no estaba preparada, digamos, para tener un señor intermediario que verdaderamente a quien beneficiaba al 100% a los artistas, sino a la propia institución, ¿no? Y Harald Sedman decía, hablaba, ¿no? De las funciones del comisario, ¿no? Y hay un texto muy bonito que no recuerdo, Pedro seguro que se acuerda ahora, que se ha publicado hace poco, bueno, hace unos años, ¿no?
bueno, da lo mismo. Hay un texto interesante de otra persona en la que habla de cómo estas funciones del comisario casi pueden seguir el alfabeto, ¿no? Y Sandman encontraba para cada letra una función del curador, ¿no? Administrador, burócrata, conciliador, mediador, abogado, relaciones públicas, investigador, sociólogo, antropólogo, psicólogo, por supuesto, ¿no? Creo que todas estas, no quiero tampoco ser pretencioso de nuevo, ¿no? Pero creo que de algún modo nosotros como curadores debemos de desempeñar un poco en cada momento todas estas funciones, ¿no? Porque hay conflictos y uno tiene que litigar, tiene que ser, vamos, yo me he visto firmando contratos con cosas de artistas, ¿no? Para que, en fin, cuestiones precisas de que el artista se compromete y el curador a que si hay un problema con esto, no sé qué. En fin, quiero decir que tenemos que cubrir todas esas funciones, por supuesto psicólogo, apoyar al artista, todas estas cosas no son tan nuevas, vienen, digamos, de este momento importante, ¿no? Creo que este esquema, de forma más orgánica, este esquema implantado por este curador suizo importante, es aún el que debemos de tener en cuenta como referente inmediato hoy en día, ¿no? Si hablamos de comisariado, ¿no? Como tantos referentes, como decía antes, de los años 60 y 70, que yo diría que parecen hacernos falta hoy más que nunca, verdaderamente, ¿no? Si es que aún tenemos una posibilidad de salvación, ¿no? El museo, como decía antes, es uno de los ámbitos fundamentales del comisario, ¿no? Lógicamente. El museo, en fin, cuando digo museo, digo Centro de Arte Contemporáneo o lo que sea, ¿no? Pero ¿cómo, digamos? ¿Cómo tiene que abordar este ámbito o cómo podría abordar este ámbito el curador, ¿no? Esta es la clave, ¿no? ¿Cómo hacerlo verdaderamente? Yo, en contra de lo que, lo digo, sobre todo cuando uno es ya independiente y ya no tiene, en fin, ya dice lo que quiere, siempre uno trata de decir lo que quiere, ¿no? Pero cuando eres independiente y ya, como decía Pedro ahora, ¿no? Y ya eres autónomo y pues ya dices las cosas así, ¿no? Y yo de lo que verdaderamente estoy en contra es de ser un mercenario, realmente. Yo estoy muy en contra de ser un mercenario en todos los aspectos de la vida, ¿no? Y en el aspecto del comisariado, pues también, obviamente, ¿no? Esta es una cosa que a mí me molesta porque me parece que el arte es una cuestión enormemente sensible, y no lo digo en el término romántico, sino en el término real, en el término, digamos, como estructura de conocimiento, y creo, y ahí ya voy a polemizar un poquito con mi amigo Bouchan, cuando tú afirmabas, cuando te quejabas de algún modo, ¿no? Que me ha parecido muy bien, sobre el poco caso que se le hacen a los comisarios de arte gallegos y la poca representación que tienen, pero es que yo te diría, o esa es mi opinión, es que no hay comisarios en Galicia. Es que no se les puede hacer caso porque no hay. Es que no hay. Es que no hay. Es que hay muy pocos y entonces no se les puede hacer caso. ¿Por qué tenemos que echar mano de comisarios de fuera? Pues porque aquí no hay. Eso no es cierto. Aquí no hay. De verdad, ¿eh? A ver, no. Si me dejas terminar, Cecilia, te lo agradecería. Cecilia, no, me he equivocado, no es Cecilia. No sé quién. Uy, sin gafas. me ha parecido Cecilia Pérez. Me has parecido otra persona, discúlpame. Yo creo que no hay. Yo creo que hay algunos comisarios. Pero a mí no se me ocurriría jamás reivindicar médicos que no tienen formación para hacerlo. Así de simple. Jamás se me ocurriría reivindicar a un médico que no tiene formación para hacerlo. Por lo tanto, yo no puedo reivindicar a un comisario que no tiene la formación para hacerlo, o que no ha hecho, digamos, o que no tiene una experiencia, o que no tiene una carrera, o que no tiene, en fin, muchas cosas que creo que esta profesión, que es muy seria, tiene que tener. Y por lo tanto, yo ahí no estoy del todo de acuerdo. Yo no estoy en contra, al revés, por supuesto, ¿no? De darle la oportunidad, no la oportunidad, sino el derecho a participar en el sistema artístico y de museos, ya no solamente a los comisarios, sino a los artistas, en fin, a los educadores, a todos. Y desde luego hay muy buenos profesionales en Galicia. Ahora, no me parece que haya tantos como para que estemos contando de manera continuada
y que no podamos desde las instituciones o que de las instituciones no se puedan invitar a comisarios externos, ¿no? Hay que invitar a comisarios externos, hay que invitar a artistas externos, si es que eso también se puede decir de esa manera, porque es que los artistas externos nos nutren de muchas cosas, los comisarios externos nos nutren de muchas cosas, y los de aquí también. Lo que hay que hacer es una política interesante, y lo que hay que hacer es que cuando uno invita a esos comisarios externos, y cuando uno invita a esos artistas externos que pertenecen al panorama internacional, porque todo lo que no es España es internacional, lógico, no vengan solamente a hacer sus proyectos o a comisariar sus proyectos, sino que estén integrados de una manera temporal, por lo menos, en nuestro ámbito social, cultural, etcétera, etcétera. Cosa que algunas instituciones de este país, en tiempos quizás un poco, para mí, ya pasados, se hizo y se intentó hacer y que ya no se hace, a mi juicio, ¿no? Yo creo que vemos muchas... Esto ya, o muchos me dirán que esto es una cuestión de criterio, ¿no? Y de gusto, que es una palabra que creo que no centra, pero bueno. Pero yo creo que vemos muchas exposiciones que están verdaderamente mal. O sea, yo creo que hay exposiciones que no están muy bien, sinceramente. Y yo creo que vemos muchas exposiciones que no están bien porque hay una especie de intrusismo, porque hay muchas personas que verdaderamente no se dedican profesionalmente a esto y que hacen cosas, ¿no? Incluso, también diría que en los museos, yo creo que, siempre lo digo esto, lo más fácil hoy por hoy, digo, cuando ya la situación está normalizada, cuando la cultura ya está, en fin, cuando ya Galicia no es aquel país, cuando ya tenemos centros de contemporáneo de categoría internacional, etcétera, etcétera, yo creo que lo más fácil del mundo, hoy por hoy, y lo puedo decir porque yo he dirigido un centro y desde mi pequeña experiencia creo que soy autorizado para decirlo, lo más fácil del mundo es hacer un programa expositivo. Es que es lo más fácil del mundo, hoy ya no hay ningún problema. Si uno quiere hacer una exposición con Bruce Nauman, pongamos, que es uno de los artistas míticos, ¿no? Lo único que tiene que hacer es llamar a Bruce Nauman y este señor seguramente le va a decir que sí, cuando uno le ofrece unas condiciones razonables de trabajo, cuando uno ofrece fees, cuando uno ofrece... Este señor le va a decir que sí. Y esto pasa en España y en Galicia, yo creo también, desgraciadamente, muy a menudo. La cuestión no es hacer un buen programa, la cuestión, volviendo al ámbito del museo, es que el museo vuelva a ser definitivamente un espacio de conocimiento, que no sea solamente un espacio programable, sino que sea un espacio de conocimiento, que sea un espacio de vertebrador en la sociedad, que verdaderamente muchos agentes, y no solamente los del medio, intervengan en la configuración de esa estructura que llamamos museo. Eso es lo verdaderamente importante. Claro que hay que hacer buenas programaciones y claro que hay que trabajar con buenos artistas, pero todos sabemos que se pueden hacer exposiciones buenísimas con buenos artistas y catastróficas con malos artistas. Y se pueden hacer exposiciones colectivas, como vemos con mucha frecuencia, lo siento, en Galicia y fuera de Galicia, que tienen nombres buenísimos de artistas y que no aportan absolutamente nada. Entonces yo creo que eso son las cosas que hay que decir. A mí eso es lo que verdaderamente me duele de las instituciones, porque creo que es muy serio nuestro trabajo, creo que el museo tiene que ambicionar, yo creo que debería de ambicionar a ser una institución tan importante como un hospital o como unos juzgados en una ciudad o en un país, ¿no? Creo que debería de ser eso. Y nuestros políticos no quieren que eso sea así. Los políticos solamente quieren que los museos sean un elemento, digamos, decorativo, que hay que cubrir una cuota, etcétera, etcétera. Y yo creo que entre todos, y sobre todo entre las personas que están al frente de las instituciones, debería ser una exigencia enorme, ¿no? El museo es una institución enormemente sensible, yo lo sé por experiencia, un museo cerrado un año es una debacle, todo se destruye, cuesta muchísimo trabajo volverlo a poner en marcha, la gente no vuelve a acudir al lugar, trabajar las audiencias, trabajar la educación, que es el último punto que tenía aquí, que ya no lo voy a desarrollar quizás para el debate, creo que es fundamental. Ese es el gran tema de las instituciones, la educación, dentro del museo y fuera del museo. Y ahora me estoy refiriendo a la universidad, ¿no? Ante la cual habría que decir verdaderamente muchas cosas también, ¿no? Quiero decir que las instituciones no se crean y no están ahí y nos podemos echar a descansar, sino que hay que trabajar sobre ellas, ¿no?
siento haber herido la sensibilidad de algunas personas cuando he dicho esto, pero es lo que verdaderamente pienso, ¿no? Y quería terminar con lo mismo, lo tenía pensado también de la misma manera que ha hecho Pedro, con un dato que se me ha proporcionado, que ignoro si es verdadero o cierto, pero bueno, que me lo han comentado sobre el presupuesto que se va a otorgar a una exposición que va a tener lugar en la Ciudad de Cultura de Santiago, que me ha alarmado enormemente y que me parece absolutamente descabellado y un atentado contra la moral y contra todo lo demás, ¿no? Es un presupuesto millonario de millones de euros para un proyecto que seguramente será fantástico y maravilloso. Creo, sinceramente, que estas son de las cosas que hay que hablar en una institución como esta. Gracias. Gracias, Juan. Bueno, mentras vos aguantades as ganas de polemizar, solo darvos un dato. Non vos vou dar o dato do presupuesto da exposición do Gallás, porque se tuviera eu non estaba na mesa, claro. Eu tampouco teño, pero bueno, supera con moito... Está publicado. Está publicado na prensa? No, pero igual a prensa non sempre está ben informada, non? Non, quero decir... Que só un dato e é que si tendes algo que, como decía Juan, si tendes algo que decir aos directores de centros e museos galegos, pois o próximo mércores 18 de abril a partir das 5 da tarde estarán aquí Silvia Longueira, Iñaki Martínez, Miguel Bonjafe, que non fai falta que diga que dirixe cada un, pero ademais vai estar Juan Carlos Fernández Fasero, que si vos vou decir que dirixe a GADIC, non? Que o mismo vale para un roto que para un descosido. Digo por si tanto Juan, que pode estar aquí, porque eu a veces tamén doume conta que unha das cousas que necesitamos non é tanto os que falan deste lado como os que falan do outro. É dicir, eu vexo que na maior parte das manifestacións culturais galegas non voto de menos artistas, nin os comisarios teñan formación ou non, a veces non voto de menos nin os periodistas, a veces os que voto de menos é o público, non? E creo que incluso a veces penso con unha modestia que non se merece o meu apelido, que son máis importante como público que como axente, por exemplo, non? Que a veces é máis importante para alguén que vayas como público que vayas en calquer outra ou con calquer outra ocupación. Bueno, agora vai vos falar Miguel Anxo Rodríguez, que é profesor da Universidade de Santiago de Compostela desde o ano 2000, que entre o seu campo de investigación está a historia social da arte na segunda metade do século XX, é dicir, especialmente contemporánea, e que entre as súas publicacións, por exemplo, que isto está escrito no papeliño que vos insisto todas as veces que podedes ler, hai un libro que se titula Escultores vascos e gallegos frente aos oficios populares, unha aproximación á tradición. Miguel Anxo, bueno, perdón. Boas tardes e gracias pola presentación. É un artigo de investigación o que citaches, non é o libro, é un matiz, non? Bueno, gracias á sección de creación e artes plásticas do Concello da Cultura Galega pola invitación e, bueno, a Natalia, a Sebe Penelas e a Marisa Sobrino. E, bueno, me vou falar, obviamente, desde o ámbito da educación, da formación artística, ¿no? Desde a universidade, no meu campo da historia da arte, Sergio Manuel Puzán, pois aportará a visión tamén un pouco o seu coñecemento das belas artes, ¿no? E entón, bueno, pois que quede un pouco, bueno, como punto de partida un pouco esa situación miña, ¿no? Esa perspectiva, ¿no? Desde o que son os estudios universitarios e o que é a percepción dese público, ¿no? Que comentaba Camilo, ¿no? De ese público máis menos un pouco definido a veces, ¿no? E que pouco a pouco se vai achegando e se vai insertando máis, ¿no? Neste mundillo ou neste, ¿no? Sector da arte contemporánea. E entón, bueno, ese coñecemento desos alumnos que entran moitas veces un pouco despistados, un pouco con un certo interese, pero sin moitas referencias, ¿no? Con bastante desconfianza cara ao mundo da arte contemporánea, ¿no? E logo que finalizan con moitas ganas de entrar, ¿no? Que finalizan con moitas ganas de insertarse neste ámbito deste ámbito da arte contemporánea, ¿no? Entón, bueno, eso un pouco vaya por diante, pues esa perspectiva, ¿no? Desde o ámbito formativo, desde a universidade, ámbito da historia da arte, ¿no?
E, bueno, debo sinalar que, bueno, que en primeiro momento, bueno, a impresión, a percepción un pouco unha vez que me invitaron a mesa redonda, pois foi, obviamente, boa, agradable, agradecida, non? De decir, bueno, pues, sempre temos unha oportunidade de conversar, de dialogar e de polemizar, que vai dar para pode dar para moito, non? Esta mesa redonda, non? Para de polemizar sobre este temas de arte contemporánea, non? Con os meus colegas, non? Con Pedro, con Juan de Nieves, con José Manuel Busán, non? E que sempre é un placer. Entón, pues, bueno, esa primeira impresión. Pero logo, curiosamente, a segunda impresión foi, de que parece un pouco absurdo, dunha certa melancolía, non? Unha certa melancolía que se debe ao título. Sin máis, ni máis ni menos que ao título, non? Da arte contemporánea en Galicia estaba a cuestión, non? Porque me fixo retrotraerme a 20 anos atrás, non? Casi 20 anos atrás, no 93, o ano 1993, eu estaba rematando a carreira. E, bueno, por unha bolsa do Ministerio, non? Unha bolsa de colaboración do Ministerio, pois, resulta que estive traballando nun proxecto de actualización dos contidos dun libro editado polo Consello da Cultura Galega, precisamente, que se titula Arte Galega xa a cuestión, non sei se algún de vos o coñecerá, que é unha especie de tocho bibliográfico, basicamente bibliografía sobre publicacións e investigación sobre arte galega de todos os tempos, non? Entón, bueno, pues eu estaba traballando nese proceso de actualización sin saber moi ben en que derivaría todo ese proxecto, non? Nun proceso de revisión nas bibliotecas da universidade, de revisión das investigacións, dos artigos de investigación sobre arte galega, non? Con vistas a unha revisión deste libro que se editara tan só 3 anos antes, no 1990, non? Bueno, era un proxecto que finalmente non foi a ningún lado, como era de supoñer, porque non tiña moito sentido, non? O sea, eu non o percibía en naquel momento, non? Pero co tempo te das conta que era un pouco anacrónico ese proxecto, non? Revisar unha gran recopilación de bibliografía, de investigacións, de artigos sobre arte galega que se requería en papel. Nos anos nos que o catálogo da Universidade de Santiago de Compostela se estaba digitalizando. Finalmente, bueno, pues non tiña moito sentido pois esa especie de gran recopilación en papel de referencias bibliográficas sobre historia da arte de Galicia, non? Bueno, no momento non o sabía, pero bueno, traballando estaba na biblioteca, non? Hai 20 anos, non? Hai casi 20 anos. O proxecto, non sei se coñecedes, algún igual coñecerá o libro, o volume de arte galega xa a cuestión, publicada, como repito, no ano 90, consistía nunha serie de capítulos introducidos por un profesor, a maioría eran profesores de Historia da Arte, do Departamento de Historia da Arte da Facultade, ¿no? Que ia desde a prehistoria ata a arte contemporánea, ¿no? Eran capítulos, bueno, pues, divididos moi ao uso, ¿no? Da compartimentación dos estudios universitarios, ¿no? Entonces, un profesor introducía o capítulo de arte barroco, ou de artes da escultura contemporánea ou das artes plásticas, ¿no? Este libro representaba, penso eu, un pouco unha especie de canto de cisne, ¿no? Dunha maneira de ver a historia da arte, ¿no? Que aínda continúa, ¿no? Pero, en todo caso, como libro, como publicación en sí, xa presentaba unhas certas, uns certos tintes un pouco anacrónicos, ¿no? E un pouco para que vexades un pouco tamén un pouco o perfil, ¿no? O perfil da publicación, pois nos capítulos referidos a arte contemporáneo, o máximo que chegaban, non sei se referencia, o máximo que chegaban era na escultura a Silverio Rivas, na pintura a Xaime Quesada, ¿no? E eso en 1990. En 1990, o sea, xa pasara todo o fenómeno da Atlántica, todos os exposicións da Atlántica, e non había ni unha cita ni a Antón Patiño, nin a Chulamas, nin a Permuy ou Huete, non? Entón, bueno, de algún xeito era un intento, ese proxecto no que eu estaba sin saber moi ben como, non? Casi foi un pouco de casualidade, non? No que fui inserindo nese proxecto, non? E un proxecto que xa non tiña sentido a altura de 1993, non? E precisamente isto nos pode dar un pouco a pauta tamén un pouco dese momento, non? E os recordos, non? Dese hai 20 anos, pois son especialmente interesantes, non? A nivel de cambios estructurais, non? No ámbito da cultura en Galicia, non? Porque estamos falando duns anos nos que se estaba empezando a potenciar un certo tipo de política cultural que deu lugar a fenómenos moi inmediatos no tempo, como foi o das exposicións de Galicia no tempo, foron do ano 91, en relación con Xacobeo,
Tamén implicados varios profesores da facultade, no? de Xeografía e Historia, do Departamento de Arte, no? Despois virían Galicia Terra Única, etc., etc., que era un dos primeiros síntomas de un determinado tipo de política cultural a gran escala, ¿no? Que se deu no Estado español con moita intensidade nos anos, a partir de, bueno, nos anos 90 especialmente, ¿no? E logo posteriormente pues iría variando, ¿no? Era un tipo de política cultural baseada nos grandes eventos, na cultura espectáculo, ¿no? E, bueno, se alguén ten referencia un pouco do que foi eso de Galicia no tempo, pois era no campo das artes plásticas, consistiu nunha gran exposición onde se mesturaban desde crucifixos barrocos ata pezas de leiro ou algunha escultura de Jorge Barbie, ¿no? Era un pouco un potpurrí, era unha especie de era mostra potpurrí, podemos decir, ¿no? Pero a vez, ao ano 93 se estaba construindo un edificio aí perto do Museo Pobo Galego, con bastante polémica, ¿no? De Álvaro Siza, ¿no? Que era o SEGAC, ¿no? De feito, creo que se chegaría a inaugurar no 93, 94, ¿no? Foi cando tivo a inauguración oficial, ¿no? Entonces, estábamos vendo tamén outra versión das modernas políticas culturais, ¿no? No Estado español, en concreto en Galicia especialmente, pues, sería un exemplo significativo, dun centro xa especializado en arte contemporánea e moitas veces abocado cara a exposicións de gran magnitude, de grande ambición, ¿no? Moitas veces pues, que aportaban coñecemento e investigación sobre artistas de gran valía, de gran nivel, pero que, bueno, que ao longo da súa trayectoria e tal, tamén derivaría tamén no mero concepto de exposicións sobre artistas estrela, que non deixa de ser outra versión moi afastada do que sería a exposición potpurrí, pero tamén implicando un impresionante desembolso de diñeiro a veces, e, bueno, a veces con dúbidas sobre a calidade ou a seriedade dos proxectos, ¿no? Pero, en todo caso, vemos esas dúas versións, ¿no? Do centro especializado en arte contemporánea, por un lado, e da mega exposición potpurrí, que estaban nacendo nos mesmos anos. Estamos falando da primeira metade dos anos 90, ¿no? A vez, se estaba extinguindo unha titulación que era Xeografía e Historia, ¿no? Son licenciado en Xeografía e Historia, cando, ainda que especializado en arte contemporánea, ¿no? En Historia de arte contemporánea, pero pertenzo á última xeración dos estudiantes de Xeografía e Historia, se estudiaba conjuntamente, ¿no? E esos anos, neses mesmos anos, estaban formándose as primeiras promocións de historiadores de arte, como tal, específicas, historiadores de arte. E a vez, en Pontevedra, as primeiras promocións, ou a primeira promoción de estudiantes de Belas Artes. Bueno, que penso que a primeira promoción era do 95, creo, ¿no? O 94, 95. Entonces, estamos falando duns anos nos que estaban empezando a sair as primeiras promocións de estudiantes que se especializaran, estudiantes universitarios que se especializaran en historia de arte e en arte contemporáneo, ¿no? O proceso, obviamente, tería unha trascendencia evidente, ¿no? E penso que, bueno, que na realidade actual, postos a facer valoracións, unha das consecuencias de todo este proceso é que, obviamente, consecuencias positivas, obviamente, é que o nivel de información, de actualización das informacións sobre arte é moitísimo maior do que había hai 20 anos, non? Só hai que pensar nese libro do estado da cuestión, non? De ata onde chegaba, non? E que, hoxe en día, xóvenes estudiantes, non só polo aprendido na universidade, sino moitas veces por canles externas como internet ou as viaxes, ¿no? Chegan a ter un nivel de información e de actualización moitas veces superior aos propios profesores, ¿no? Entonces, esa idea da actualización das informacións e nos coñecementos é evidente, ¿no? Tamén outros factores como o abaratamento dos prezos nas viaxes, non? En avión, pois, favorecen tamén que, bueno, que a xente viaxe máis e o panorama cambiou radicalmente en cuanto á información e actualización dos coñecementos, non? Dos novos, pero tamén da xente, dos aficionados á arte en xeral, non? Eso é unha das constatacións, non? Un pouco unha das constatacións que hai que facer, non? O nivel de información, a actualización das informacións cambiou radicalmente para ben, non? Outras observacións que tamén podo facer un pouco desde o ámbito do ensino, non? Do ensino especializado en arte, non? Do ensino universitario. Outras constatacións é que as titulacións que foron aparecendo
as titulacións que foron aparecendo gozan en xeral de boa saúde en canto á demanda. Sigue habendo unha boa demanda de estudiantes, un bon nivel de matrícula, tanto en Historia de Arte, bueno, como penso que tamén en Belas Artes, un pouco un caso tamén semellante, ¿no? Nestes tempos de asustes, nos que hai titulacións que perigan, que están perigando na universidade, polo número de alumnados que é moi escaso, no noso campo en Historia de Arte non hai problemas, en principio, non temos absolutamente ningún problema e as perspectivas son que sigue habendo demanda, os estudiantes siguen solicitando entrar nestas titulacións, non? Por lo tanto, bueno, outro aspecto que podemos falar de positivo, non? En cuanto aos cambios acaecidos nos últimos tempos, non? Eso, en principio, bueno, pues é unha constatación que tamén hai que facer, non? Que pasa logo se analizamos un pouco os contidos o currículum, non? Dos estudiantes, non? Volvo a sinalar ou enfatizar que pertenzo ao Departamento de Historia de Arte, non? Entonces, bueno, os estudios dos que pertenzo non son exclusivamente arte contemporáneo, sino toda a historia de arte en xeral, non? Bueno, a miña percepción son de que, bueno, que hai un desfase evidente nos currículos, ¿no? Que sería preciso actualizar de modo, pues eso, bastante evidente no que sería un pouco o diseño das materias, ¿no? Penso que e non me estou referindo aquí a que a arte contemporánea teña pouco espacio ou non, xa non entro neste detalle, non quero facer aquí corporativismo dos de contemporánea, non vou entrar nese terreno. Refírome a que predominan as materias con enfoque histórico ou estilístico, que van por tendencias ou por períodos, que estudian un pouco o ámbito da arte desde un punto de vista pues eso, histórico, estilístico. Complétase con algunhas materias de tipo teórico, estética, teoría ou fontes, ¿no? Algunhas materias completan ese apartado desde o punto de vista teórico, pero escasean moitísimo materias de tipo práctico, ¿no? De tipo práctico que logo os alumnos o reclaman, ¿no? Materias que servirían moito mellor de ponte cara ao mundo profesional, ¿no? Ámbitos como a edición, por exemplo, ¿no? O tratamento, a xestión documental, as bases de datos, unha serie de materiais referidos á economía da arte, incluso, ¿no? Materias de tipo práctico que acheguen aos estudiantes máis ao ámbito profesional, que poden centrarse no ámbito do contemporáneo ou non, ou se poden achegar ao ámbito, por exemplo, dos museos máis tradicionais, os museos de sitio, ao ámbito máis de museos tipo arqueolóxico ou o que sexa, non? Pero en todo caso, se o ámbito universitario, os estudios, as titulacións no meu caso de Historia de Arte, non cubren ou non se empezan a arrimar un pouco esa faceta profesionalizante, vamos a seguir vendo un pouco que hai unha especie de salto no vacío e os estudiantes, obviamente, pues, terán esa parte non cuberta, non? Entón, o que é a titulación de Historia de Arte, eso penso que a día de hoxe ainda ten unha tarefa a remediar, non? Obviamente, non? Ten que cambiar un pouco ese esquemas e pensar que ahora os estudiantes non van a preparar, a maior parte dos estudiantes non van para preparar oposicións directamente e acabar de profesores. Hai outras posibilidades no ámbito laboral, en relación co arte, coa xestión cultural, e esas están sin cubrir, non? E tal vez isto se deba a un dos grandes males non só da universidade, sino en xeral das institucións culturais, non? E aquí creo que isto fago extensible ás institucións tipo museos, non? Que a pouca permeabilidade dos departamentos, non? A pouca permeabilidade dos departamentos, non? Penso que eso afecta moi evidentemente aos departamentos universitarios, non? E isto fai que haxa pouca incorporación de profesionais non doutores ao ensino, e penso que mentre non se resolva isto vamos a seguir coseando no que é a formación universitaria, non? Hai moi pouca permeabilidade, en parte por corporativismo, por cuestións corporativas, de decir, bueno, pues non nos interesa que nos veñan a comer un pouco o terreno, non? E en parte tamén por cuestións administrativas, non? O propio mecanismo, o funcionamento da universidade non facilita a atracción de profesionais de non doutores
para realizar tarefas de docencia ou de investigación ou de prácticas na universidade, non? Aí está eso que se chama prácticas en empresas, que, bueno, unha especie de nebulosa, ¿no? Que se soluciona como se pode, ¿no? Entonces, desde o ámbito desas titulacións existentes do grao, no noso caso, hai serias eivas, ¿no? Neste terreno, ¿no? Presente por un dos males que, xa digo, repito, afecta moito as propias, non só a universidade, sino as institucións culturais como os museos, ¿no? Moitas veces, agás, con tal as excepcións, como poden ser, penso eu, departamentos como os de educación, ¿no? Pois son pouco permeables a esa colaboración con axentes externos ou con investigadores ou xente de outros ámbitos cercanos, ¿no? Incluso traballadores freelance, ¿no? Un pouco, eso penso que ainda falta por resolver, ¿no? Un pouco esta cuestión, ¿no? E, xa vos digo, pois un pouco, mentre non se resolva este tema da falta de permeabilidade e da falta de colaboración de profesionais ou investigadores externos que se atraian aos ámbitos universitarios, non vamos a mellorar moito neste ámbito, non? Por lo tanto, bueno, boa demanda, boa solicitud de demanda por parte dos estudios por parte dos alumnos e estudiantes, boa matrícula, pero precisanse cambios de calado a nivel de currículums, non? Penso que eso é bastante evidente, ¿no? Esto lévanos un pouco, bueno, un inciso. Estou me referindo especialmente ás titulacións, tal como se foron establecendo no caso da Historia e Arte, e ese salto, nos últimos anos sí que se está empezando a cubrir, penso eu, un pouco falando desa perspectiva persoal, gracias a os másteres, ¿no? Que sí que aplican. E aquí un pouco, bueno, remítome tamén a Pedro, ¿no? O máster de Arte e Museoloxía Contemporánea, sí que están posibilitando a incorporación de profesionais externos non doutores, ¿no? Moitos de vos xa coñecedes un pouco tamén o máster, o profesorado, ¿no? Un pouco o funcionamento, e o máster, que é unha especie de rara avis, porque é un rara avis que se topa de frente, se rompe os cascos cada 2 por 3 cos estruturas administrativas da universidade, con cantidad de problemas logísticos ou administrativos cada 2 por 3, é unha especie de rara avis que mantén unha independencia gracias á matrícula, como ben comentabas, ¿no? Pedro, ¿no? Gracias á matrícula dos estudiantes, e que isto permite saltarse esa especie de dogma, ¿no? De que o profesorado teña que ser exclusivamente doutores de algún xeito entrando insertados no engranaxe universitario, ¿no? E se poda incorporar profesionais de fora de distintas facetas profesionais do ámbito da arte contemporánea, ¿no? Entonces, e no caso de Belas Artes, o propio máster tamén, o doutoramento, tamén están posibilitando tamén unha perspectiva tamén un pouco, un achegamento tamén máis a cuestións sociais e a realidade un pouco exterior, tamén un pouco o mundo da arte, pero bueno, son esas dos elementos, son estes dos tipos de estudio de elementos que se foron incorporando nos últimos anos e que eu penso que están facilitando un pouco, intentando polo menos, ¿no? Facilitar a conexión coa realidade co mundo profesional, ¿no? E en relación con este último, con esta idea, non sei como vou de tempo, vou ir rematando xa, ¿no? En relación con este último punto, ¿no? Da inserción no mundo laboral, unha das preguntas que facía desde a organización do encontro da mesa redonda era se había bastantes espazos, ¿no? para garantizar saídas profesionais, ¿no? Os que queren traballar neste ámbito, nese sector, ¿no? da arte contemporánea, ¿no? Isto obviamente afectame especialmente desde o sentido de que, dese contacto cos estudiantes, cos que están rematando a carreira ou o máster e que intentan dar ese salto ou simplemente vivir do mundo da arte contemporánea, ¿no? A miña perspectiva é que hai bastantes espazos, sí, se crearon moitos espazos, pero non hai saídas, non hai perspectivas, non hai demasiadas perspectivas profesionais. Non son demasiado optimista a ese respecto das perspectivas profesionais, pero penso que tamén hai que cambiar un pouco a óptica, ¿no? E logo explico isto un pouco con máis detenimento. Digo, hai bastantes espazos, sí, creo que para o noso contexto hai bastantes espazos,
Igual este tamén é un problema, digo que igual o problema foi que se crearon moitos espazos, se pensaron en moitos espazos, pero non se pensou no que é o funcionamento, un funcionamento coherente, serio, na creación de redes, ¿no? E se pensou máis, pues, bueno, na gran arquitectura, ¿no? Moitas veces, ¿no? Os orzamentos se foron nas grandes arquitecturas, nos grandes proxectos, e moitas veces faltou prolongar esos proxectos culturais cara á creación de redes que puderan de algún xeito funcionar e proporcionar enriquecer as programacións non só expositivas, sino tamén como produción de coñecemento, ¿no? Entonces, seguramente, bueno, abusamos un pouco dos espazos, precisamente, e só teño que pensar nas caixas, ¿no? En Caixa, na antiga Caixa Galicia e Caixa Nova, ¿no? Cantos espazos crearon Caixa Galicia e Caixa Nova? Espazos hai. O que pasa é que se gastaron o dinheiro nos espazos, ¿no? E noutras outras cousas, ¿no? Pero, entonces, claro, a cuestión é que para o noso contexto galego, e eso se comparamos con outras realidades urbanas, ¿no? Ou outras regionais, sí que hai bastantes espazos disponibles ou que posibilitarían a inserción de profesionais, ¿no? O problema é que o enfoque, penso eu, que foi equivocado en moitos casos, ¿no? En moitos casos hai de todo, ¿no? E en moitos casos, bueno, os diñeiros se gastaron no espazo, precisamente, ¿no? E a veces en programacións, a veces demasiado espectaculares, igual para a escala do proxecto. É unha cuestión a debatir tamén, ¿no? Pero, bueno, en todo caso, ante esta dificultade na que nos atopamos, que radica nesta idea de que existen espazos, pero hai moi pouca oferta de traballo, ¿no? Entón, a cuestión será, penso eu, bueno, pues intentar decir, bueno, e como resolvemos este problema? Si se pode resolver de algún xeito, ¿no? A vista de que o recorte orzamentario foi tan bestia nos últimos, e vai ser tan grande, ¿no? Entonces eu penso que non é a saída, pero unha canle que debería ser usada, debería ser máis potenciada, é a da colaboración. Non digo só entre institucións, non me estou referindo a unha especie de colaboración endogámica entre institucións, que de algún xeito, bueno, sempre se deu, tal, o sea, colaboración, ¿no? Penso na colaboración entre profesionais, investigadores, creadores e asentes do ámbito cultural, ¿no? Algúns profesionais e outros non, ¿no? A partir da seriedade dos proxectos, ¿no? Expositivos ou de investigación ou de debate, ¿no? Pero os espazos xa os temos, o que a falta é diñeiro, ¿no? Bueno, pois probablemente un certo cambio de enfoque posibilitaría a colaboración entre asentes que penso que se deu pouco nestes últimos anos e que foi unha oportunidade perdida, ¿no? Seguramente nos deslumbramos moito os grandes eventos, ¿no? E as grandes exposicións, nalgúns casos, ¿no? E se traballou pouco, se debería traballar máis esa idea de colaboración entre profesionais de museos, por exemplo, investigadores da universidade, asentes culturais, colectivos, ¿no? E de algún xeito a colaboración facilita a produción de coñecemento e a un coste moito menor, moitas veces, que algunhas das grandes exposicións que se tienen feito, ¿no? Eso por un lado. Por outro lado, a solidariedade, xa vou rematando, ¿no? O tema da solidariedade. Que implica isto? Implica que se queremos crear redes, ¿no? Se queremos que esta especie de mundo da arte, que ese sector que penso eu que non está moi cohesionado, pero sí ten unha identidade bastante definida, ¿no? Un sector non moi cohesionado porque os perfis varían moito e as estrategias difiren moito, pero sí poden amosar unha identidade bastante definida en relación a isto que chamamos a arte contemporánea, ¿no? Só desde o ámbito desde a solidariedade poderíase favorecer a creación de proxectos expositivos ou de debate, de coñecemento, proxectos, e a solidariedade a que me estou referindo con este concepto? Bueno, que pode implicar que para crear estas redes, desde certos ámbitos, haxa que pensar, e isto tamén vai ser polémico tamén, igual, pero benvido, ¿no? Viva a polémica, ¿no? Haxa que pensar desde determinados ámbitos nunha especie de traballo non remunerado, e me estou referindo aos ámbitos profesionais, ¿no? Tiro pedras contra o meu tellado, vamos decir, ¿no? Porque só a partir de certas colaboracións desinteresadas dos profesionais con proxectos que están un pouco nas marxes, se pode axudar ou contribuir a crear redes, ¿no?
E iso logo pode beneficiar tamén a inversa as institucións. Pode facer que as institucións teñan, de algún xeito, unha especie de comunidade ou de rede da que botar man, non? E entonces xa en proxectos con un determinado orzamento, se supón que xa as institucións teñen unha certa marxe para pagar as persoas, garantir unha certa dinámica e unha certa producción cultural e de coñecemento, non? Pero esa creación de redes, de que, sigo insistindo, debe irradiar a sociedade, non quedarse pechada nas institucións, nos departamentos universitarios ou nos departamentos museísticos. Esa creación de redes, ¿no? Exige un traballo a veces solidario e generoso, ¿no? E penso que se non entramos un pouco por aí vai ser moi difícil afrontar o que nos ven enriba, ¿no? E nada máis, agradezo a atención e, bueno, vamos a debatir e a pelexar un poquinho agora. Creo que se trata. Gracias, Miguel Anxo. Bueno, a ver, vos sabedes que no mundo contemporáneo hai tres grandes culpables. Un son as institucións, o outro é a prensa e o terceiro é Yoko Ono. Os dous últimos hoxe libraron, polo visto, non? Porque sempre hai alguén que dice a culpa de todo ten a Yoko Ono. Pero afortunadamente hoxe nin Yoko Ono nin a prensa pois están moito en debate, o que quizáis nos debería levar a pensar que a prensa está perdendo papel como intermediario, non? É dicir, porque hai veces cando pasa algo que enseguida o primeiro que se dice, bueno, o primeiro culpable é Conde Roa e o segundo é a prensa que o contou mal. Entonces, digo, bueno, por escoller o fetiche desta semana, pero se non podedes poñer o alcalde da vosa cidade, se queredes, menos iso desde Ourense que eu son dali. Entonces, agora, ábrese un turno de debate, que vamos a ver se o podemos facer como elegante, pero profundo, é dicir, o cortés non vai quitar o valente, e se queredes preguntar ou queredes decir algo, se queredes preguntar, decide a quen queredes preguntarlo, porque non van responder os 4 a cada unha das preguntas, porque senón entón estamos aquí hasta o mércores que ven, cando estén os directores, e se queredes decir algo, simplemente tendes que decirlo, levantades a mao, ou se vos parece que levantar a mao vos recorda a tempos inmemoriales, pois faced un xesto que eu poida percibir. E xa empezamos cando queirades, hai un micro que podedes pedir e temos aí como un pouquiño menos de unha hora. Moitas gracias e podedes empezar se queredes, hai aquí. Boas tardes, eu teño preguntas para todos. Tú abusa. Eu que podo. En primeiro lugar, quero posicionarme na polémica aberta entre Busan e Neves. Eu teño que contestar tamén despois. Yo, en este caso, quero unirme á denuncia de Busan ao papanatismo ou poderíamos dicir o fetichismo do de fora de Galicia, porque eu o padezo tamén dende a Universidade Galega. Está a ocorrer neste momento en Galicia algo que creo é un problema de Galicia, un problema de complexos. Entón, resulta que a profesores, investigadores de las universidades galegas están a chamar a toda esta xente desde toda Europa, desde Estados Unidos, a editar, a facer conferencias de todas as súas especialidades. Isto está a pasar hoxe. E logo o que atopamos é que dende a Xunta cando busca especialistas en calquer campo vai fora a buscalos. Isto é, penso, algo único no panorama español. E isto hai que denunciarlo. Y me da la impresión de que en los museos puede pasar un poco igual. En relación con la opinión de Juan de Nieves, estoy totalmente de acuerdo en los principios, los criterios de calidad. Es lo primero, siempre. Pero creo que en el contexto galego tenemos que facer un pouco de fincapé no tema tal como plantexou Busan. É o que toca neste momento. Porque xa temos un cambio xeracional, fai falla, en fin, non mirarse o ombligo, pero sí saber valorar o que de bo se ten en cada lugar. Preguntas a Pedro
cabría plantear un caché de comisariado como el caché entre actores, Pedro. En relación con comentarios que hiciste, un caché, es decir, como o comisario traballa pouco, entón que sexa moito o que cobre cada vez que cobra para poder manterse o resto do ano. Juan de Nieves, en este contexto que describes, ¿deberían los comisarios dejar de llamarse curadores y empezar a llamarse curanderos? Miguel Anso, ese libro es nostalgia también para mí porque lo editó mi familia, lo imprimió mi familia, la imprenta de mi abuelo. Galicia, Arte Galega, Estado da Cuestión. La pregunta en este caso es, entonces, ¿qué propons? ¿Voluntarismo fronte a profesionalización? Es que esto hai que falalo despacito, despacito. Estas son as preguntas. Bueno, vamos a organizar as respostas porque abusas, o sea, creo que non teñas ti que para tanto, pero bueno, olvidei de decir antes que as preguntas tamén breves por unha cuestión de oferta e demanda, porque se vos estendedes tanto como falaron eles, non ides cobrar, e polo tanto establecedes aí un criterio, non sei se é o voluntarismo do que falaba Miguel Anxo eso, non? Bueno, primeiro ten que falar Buxán Bran porque ten que contestarlle un pouco o que decía Juan de Neves e despois seguimos a orde que queirades, despois Pedro, despois Juan e despois Miguel Anxo, bueno. Bueno, eu creo eso, que eu nunca dixen que solamente participen nas mostras os galegos. Ademais, nin é algo que eu reivindique desa máis. O que sí que creo é que ás veces os centros con posibilidades orzamentarias, ás veces se lles vai un pouco a mau con proxectos exteriores e ás veces despois lembranse de que igual se lles vai un pouco a man e poñen unha pequena cuota de artistas galegos. E eu creo que está perfecto que haxa proxectos con todo artistas internacionais, pero tamén creo que hai outros proxectos con artistas galegos e homes e mulleres que poden ser extraordinariamente interesantes. Nin todos os proxectos internacionais son de alta valía, nin todos os de galegos tal. Despois, eso creo que é obvio, claro, pero que a realidade é que despois os centros que teñen orzamento, despois é que, cantos comisarios teñen? Esa é a segunda resposta. Creo, sinceramente, que tes que igual facer un mergullamento no mundo curatorial. Creo que, por exemplo, por poñerte un exemplo, collen e agora invitan para que faga Inside na Cidade da Cultura Rafa Doctor. A mí Rafa Doctor me parece perfecto en moitos aspectos, igual que outros comisarios de fora. Era necesario Rafa Doctor para a Cidade da Cultura, para o proxecto Inside? Eu, sinceramente, creo que non. Incluso, ademais, cos artistas cos que contou. E creo que evidentemente hai nomes de primeira, nomes de segunda e nomes de terceira. E creo que esos nomes de primeira, segunda e terceira van variando dependendo das épocas, dos anos, etc. Escritores que nos parecían maravillosos, ou se esquece todo Cristo deles, comisarios e artistas que foron la repanocha ou se son un cero á esquerda. E entón, en ese sentido, creo que ten que dar lugarse a todos. E creo que hai novas xeracións de comisarios, nova xente que está empezando e que debe facer proxectos en Galicia, porque hai, e xo repito 50 veces, hai rapaces e rapazas que están empezando a facer proxectos. É certo que non son os máis coñecidos, pero quero decir que están aí, e que creo que hai veces que hai que contar con eles. Pedro Arellano fixo un proxecto no Marco, non era naquel momento xunto con o que foi Pablo Fanego, que foi alumno meu, non eran comisarios nin estrela, nin dirixiran o EAC como ti, e sin embargo fixeron un proxecto extraordinario. E en cambio outros directores e outros comisarios e outros directores de centros de arte galegos e non galegos fan proxectos extraordinarios e proxectos mediocrísimos. Entón, en ese sentido, o dos nomes que sonan sempre ás veces me parece que é perigoso, porque despois o tempo pon as cousas no seu sitio, e creo que para que tamén as comisarias
e curadoras e curadores tamén hai que darlles cancha, e se non se lles dá cancha con proxectos, sesa no espazo anexo, sesa no espazo dobre, sesa na planta 2, sesa donde sesa, pois creo que eso tampouco contribúe ás cousas. Eso con respecto aos curadores. Había algunha outra polémica comigo? Creo que non. As preguntas eran de vale. Federico. Entón, nada, eu xa Toca contestei. responder, quizás. Respondes tú despois, Pedro, e despois, mira, xo estaba en esa. Bueno, vamos a ver. Ahora estou no medio, isto é un peligro, ¿no? No. Nos llevamos muy bien y esto no tiene nada que ver con... A ver, fíjate, yo llevo escuchando en todos los ámbitos del país galego, cultural, en fin, en todos, esta frase de papanatismo. Y a mí esta frase ya me molesta, sinceramente, porque estamos siempre hablando de lo mismo. Es que el papanatismo de aquí, es que el papanatismo de allá. Yo he vivido 2 años en Reino Unido y jamás he escuchado a ninguna persona que hable de papanatismo allí. Porque yo creo que hay otro entendimiento de lo que es la fluidez y la comunicación entre profesionales, disciplinas, artistas, etcétera, etcétera. Yo solamente oigo hablar de papanatismo en Galicia. Y en España quizás un poquito también de papanatismo. Pero en Galicia es una cosa sintomática. No hay debate en el que no salga esta cosa del papanatismo. Bueno, pues es que yo no creo que haya tanto papanatismo, sinceramente. Es que tampoco tenemos tantas estructuras museísticas y centros e instituciones como si nos sobrasen, vamos, como para decir que estamos todo el día invitando a comisarios de fuera. Es que yo no lo creo, sinceramente. Es que yo no lo creo, vamos, yo Juan, viví, que mira a programación dos comisarios, perdón, un inciso, a programación dos comisarios invitados polo Marco nos 3 últimos anos, desde que está Iñaki Martínez Antelo, ou mira os proxectos de Manuel Olveira versus os do Bonjaf. É moi fácil, sacamos un listado ahora imprimindo. Bueno, yo no sé, quizás yo no me fijo. Bueno, pues la verdad que igual hay que fijarse un poquillo. No, bueno, hay que fijarse un poquillo si te parece que ese es un dato relevante, pues si te parece que no es un dato... Bueno, pero es que a mí me parecería un dato... Mira, vamos a ver, te voy a poner un ejemplo, mira. Una de las comisarias que más se prodiga, no solamente en España, sino en el contexto internacional, es una chica de Carnota, o de ¿dónde es? Sí. De Ponteceso, que se llama Chus Martínez. Es una mujer que está en todas partes. Cierto, sí. En todas partes. Vamos, en Shanghái, en Kazajistán, en la Bienal de Atenas, o sea, está en todas partes. Absolutamente en todas partes. Es una galega. Está en todas partes. ¿Por qué está en todas partes? Al margen de lo que uno considere, yo te podría dar mi opinión sobre su trabajo curatorial. Yo te podría dar mi opinión, pero no, como dicen los italianos, no c'entra qui. La cuestión es que es una de las comisarias más valoradas del contexto internacional. Muchos piensan que se lo merece y que por eso está donde está. Yo no digo... Bueno, otra cosa que has dicho, esta cosa de comisarios de primera, segunda y tercero, vamos, jamás me atrevería a decir una cosa así. Es que a mí no me parece que haya nadie de primera, de segunda o de tercera. Es que a mí me parece que tampoco hay artistas de primera y de segunda y de tercera. Hay artistas que a unas personas les interesan y hay artistas que a otras personas les interesan. Hay investigaciones que son centrales para tu subjetividad y hay otras investigaciones que no. Hay artistas que te parecen que están anclados en el pasado y que por lo tanto no te interesan, y hay personas que piensan que lo único que quieren es un deleite puramente estético y formal y que se conforma con otras cosas. Por lo tanto, yo jamás diría que hay artistas, ni comisarios, ni ningún profesional de primera o de segunda o tercera, ¿no? Y con respecto a que hay comisarios galegos, yo no he dicho jamás que no hubiera comisarios galegos, yo he dicho que no hay tantos, como tampoco he dicho, evidentemente, que tú quieras que todos los comisarios de las instituciones gallegas sean gallegos. Por supuesto que no lo has dicho, ni yo tampoco lo he malinterpretado de esa manera, ¿no? Y repito, yo sí que creo... No tengo la información posiblemente que tengáis vosotros o que tengas tú sobre los jóvenes comisarios y comisarias gallegos, pero claro que seguro que hay, y yo he visto cosas, he formado parte de jurados, por ejemplo, en el Marco de Vigo, de jóvenes comisarios, y he visto un 10% de proyectos de comisarios gallegos. Entonces yo creo que los comisarios y los biólogos tienen que buscarse la vida y tienen que trabajar. Y yo creo que es responsabilidad, de una nación, como es la gallega,
y de sus gobernantes de apoyar a los comisarios, a los biólogos, a los, en fin, a los especialistas en textil gallegos. Esa obligación de los... Es ahí a donde hay que llamar a la puerta y es ahí donde hay que reclamar. Ahora, los comisarios pues tienen que hacer lo que hacemos todos. Tienen que investigar, tienen que irse, tienen que volver, tienen que hacer aquí, tienen que hacer allá, etcétera, etcétera. Yo simplemente te digo, es que a mí me parece, yo es que no he hecho jamás una estadística de, no sé... Bueno, pues hay que hacerla igual que a Fai Radical Girls, con la presencia de mujeres, etcétera, etcétera. Sí, pero es otra cuestión. Yo creo que, por ejemplo, por citarte un periodo ya que ya es histórico y el que yo viví, el que yo participé, por ejemplo, por ponerte un ejemplo, en los tiempos fundacionales del CEGAC había muchos agentes gallegos, muchos artistas gallegos. Pues igual máis dos que hai agora. Muchos artistas gallegos que expusieron claro, aí. Pues igual hai muchos máis dos artistas que hai gallegos. agora. Y sobre todo había una cosa muy importante, que es la más importante. Había una cohesión de la sociedad gallega dentro de un proyecto cultural, cosa que ya prácticamente no existe. Y creo que ese, para mí, es el tema. No es decir, ay, es que no hay comisarios gallegos exponiendo. Bueno, pues chicos, si no hay comisarios gallegos y comisarias gallegas exponiendo, pues oye, vamos a... todo no, que hay pocos. Eso é o que diste. Eu o que digo é que non se lles invita. Igual que a veces se vai a chamar a Rafa doctor, o se vai chamar... Pero yo en ese caso no voy a entrar. Y a lo mejor seguro que pienso lo mismo que tú. Tampoco voy a entrar en ese caso. Yo comisaría en Galicia. ¿Qué? Yo soy gallego y comisaría en Galicia. Sí, claro, me parece perfecto. Y comisarío también en Uruguay. Claro, pero si eso... yo creo que de verdad tenemos que terminar con esta cosa del papanatismo y de que... Porque eso es como siempre tirarnos un poco piedras contra esta cosa malditista nuestra gallega de que... Ay, es que no estamos representados. Estás mesturando as cousas, eu creo. Bueno, pero bueno, después creo que esa posición malditista de que no tenemos lugar y de que no, pues no, pues hay que buscarse la vida y hay que trabajar en Galicia y en Chile. Galicia es tan internacional como cualquier sitio. Por supuesto, y todo el mundo invita a xente internacional en todos os ámbitos, pero creo que ás veces certa xente, sexa por ignorancia, sexa porque é moito máis fácil non complicarse a vida e ir en lugar de os de casa ir afora a buscar as historias, o único que digo é que ás veces hai unha certa tendencia ás veces en ir cara fora a mirar e decir, co de dentro bastante rollo teño, bastante rollo con estes artistas, bastante rollo teño con esta curadora, bastante rollo teño con este crítico, tal, moito máis cómodo, me vou a buscar aí fora. Non, estou dicindo por non citar nombres, no, pero bueno, seguramente están en la mente de todos. Yo conozco algún curador gallego o sea, que está en todas partes. Bueno, sí. ¿De dónde la ubicuidad? Claro, o sea, pues sí, es que yo no sé de qué estamos hablando. Pues sí. Bueno, pues en eso también estoy totalmente de acuerdo. Pero otra historia. Vamos a hablar de otra cosa. Sí, vamos. Eso también. Eso... Entendo o debate, pero bueno, cando Perdón, xa está acabado. Eu só vos digo unha cosa, vou decir un anatema. Mirade como están as canteiras dos equipos galegos de fútbol, que para encontrar un xogador galego de fútbol hai que rebuscar. Entón, igual é que, bueno, non sei, non a las gentes del fútbol pouco les importa eso. Sí, bueno. Pois igual é que a xente dos museos tampouco, non sei, pero bueno, agora tiñamos dúas palabras pendientes, por se non arrancamos. Perdón. Agora era Pedro, que tiñas aí que contestarlle, despois fala Miguel Anxo. Vale. Si queréis pedir a vez o tal, pues avisad. Esta chica que me ha rebatido se va. Es que de verdad me parece que un nivel gravísimo. Agradezco mucho las palabras de Federico porque ha estado muy bien con las cuestiones que ha introducido. De Miguel Anxo, que es un buen repaso de la situación situándonos históricamente, a veces no he tenido oportunidades interesantes porque llegaron muchos tarde. Pero está en streaming. Algunos hemos estudiado y nos hemos formado demasiado para los especialistas. Pues quédate a debatir. No. Quédate a debatir. Si te vas, no tienes la oportunidad de responder. Claro, es que esa es una actitud un poco fascista, sinceramente. No, tampouco vai ser por non falar, igual ten cita. Por favor, es obvio que no hai ganas de debatir. Non nos poñamos no malditismo galego de sempre pasa o peor do que pode pasar. Igual ten que marchar, verdad? Tampouco pediu a voz antes, entón eu entendo que non quería falar. É que, como me pido Franco, teño un complexo con non deixar falar a xente ou así. Digo, non, é que tío, se a pidar a Franco non me deixou falar. Non, fala do que queiras. Ben, moi breve. Primeiro,
que está moi relacionado co que vou a decir a continuación, sobre o proxecto da Cidade da Cultura, como se chama? Inside Rafael Doctor. Vamos, pues, igual o que debemos debatir non é se o que ten que comisariar eso é Rafael Doutor ou un xoven comisario galego ou Hans Ulrich Obris. Igual o que temos que decir é que ese proxecto non ten que facerse. Claro, eso é o que temos que decir. Claro. Ese proxecto non vai a ningún lado, non aporta nada. O único que aporta é que a Cidade da Cultura aparece na prensa e parece que se están facendo cousas ali arriba. Pero eso que aporta? Aí hai unha hemeroteca, aí hai unha biblioteca, hai un museo que non ten salas de exposicións, e despois de gastar 250 millóns de euros en todo eso, en cemento, agora se poñen a facer proxectos do espacio público que podían estar en calquera vila ou en calquera e os fan ali. Home, por favor, eso é o que e isto lévame ao de sempre, é dicir, temos ese problema aí que hai que solucionar, como sexa, en primeiro lugar, parando, bueno, xa se fixo obligatoriamente, non? Pero bueno, ahora que temos o que hai o que hai, é dicir, necesitamos unha exposición sobre a pedra en Galicia, na Cidade da Cultura. Eu non o sei, sería algo que poderíamos debatir, porque igual podemos empezar a falar e tal, e de repente nos damos conta de que sí, que é algo imprescindible e que hai que gastar case 1,5 millón de euros neste momento nunha exposición sobre a pedra en Galicia. Igual non sei, podíamos chegar a moitas conclusións, non? Pero ese é un dos temas dos que temos que falar, non? Pero, bueno, como eso xa hai doutores, non? E xa se falou tanto, bueno, poderíamos dedicar outra parte. O que creo que é importante é esa idea dun plan xeral. Un plan xeral que pode ser algo oficial ou pode ser algo que se faga de outra maneira, máis independente, non o sei, pero sí que temos que falar que o que temos, que o que non temos, que o que nos fai falta, que o que non nos fai falta, e a todos os niveles. Agora, outra paso dos comisarios galegos. A min me gustaría poder traballar como... Bueno, eu cada vez tendo a definirme menos comisario, utilizo máis historiador da arte, porque como fago tantas cousas, realmente non podo decir que sexa comisario ou crítico ou non, e que fago todo eso, e, bueno, pois historiador da arte, polo menos, é algo que unifica ou homoxeneiza todas esas actividades, e un historiador da arte en cada momento fai unha cousa. Pois gustaríame ser un historiador da arte que vivise en Santiago de Compostela. Durante un tempo, igual se me fan unha oferta boa ou me apetece a min personalmente irme fora, pois tamén, pero, mentras tanto, gustaríame facelo aquí. Que necesito para eso? Necesito que haya unha masa crítica, que haya un sector suficientemente rico, suficientemente desenvolvido, o suficientemente como ofertas de posibilidades de facer cosas, pero tamén de propoñer as meus propias ideas, para que se poda traballar. Eso aí contradice un pouco o que dice Juan. É dicir, creo que en todos os sistemas hai moitas capas, é dicir, falamos de Galicia, que ten unhas características, hai España, etc. En todo ten que haber, eu sei que creo que hai comisarios bons e comisarios malos, sí. Bueno, pues igual ten que haber moitos comisarios malos e algúns bons, non sei, pero ten que haber moito, igual que galerías. O sea, que hubiese 20 galerías, das que 16 fosen horrorosas e 4 fosen boas e 2 internacionais. Ojalá. Ojalá. No, claro, pero eso por un lado. Por outro lado, claro, a min non se me pasa pola cabeza que si eu non sei o que estarei facendo en 5 anos, non sei, igual estou dedicándome a outra cousa, pero non se me pasa pola cabeza que si vou a seguir traballando aquí como comisario, sexa exclusivamente aquí. Decir, estou seguro de que se eso ten un futuro é pois colaborando no resto de España, en Portugal, nas posibilidades que salgan. É dicir, hai que é dicir, nós tenemos comisarios de fora, pero os galegos que están fora, cales son? Eso ten moito valor. Esa é unha dirección, é moi difícil, e aquí se teñen que dar unhas mínimas condicións, ou non unhas mínimas, as máximas posibles para apoiar o traballo aquí e que despois eso sexa un aval para ir fora. Eso é importante. Entonces, eu, por exemplo, cando fixen a exposición do Marcos, sei que fui moi privilexiado. Traballei todo o que puiden e máis, por suposto, para poñer ese proxecto en marcha. Pero sei que non todo o mundo ten esas opcións. E penso que debería haber outros estratos de traballo
por debaixo dese nivel nos que a xente puidese ir facendo proxectos e puidese ir avanzando e traballando ben. Eso conecta de novo porque estaba falando de condicións dos autónomos. A veces é unha cuestión tamén de xenerosidade entre todos os activos que hai. Todos sabemos que na nosa profesión, como na de escritores, por exemplo, que é outro exemplo de cada un busca as súas historias, que eu creo que moitas veces os que teñen momentos de poder, por exemplo, nós na universidade ou os directores de institucións museísticas que teñen todos nome, Silvia Longueira, Iñaki Martínez, Bonjaz, etc. Pois igual que nos na universidade con posicións de poder se trata de buscar colaboracións, sinerxias, etc. Eu o que estou dicindo, e xa non volvo sobre a historia, é que esas persoas teñen que contar, e por eso decía de contar un exemplo moi colateral, moi secundario, moi xiseliño, como da sala alterante de Ourense, de contar con todos os críticos que escriben na prensa e descubres que hai unha serie de cosas incluso de críticos que igual a priori dis, pues a ver qué pasa, pero vou probar. Y eso, digo, insisto, que Iñaki Martínez, Bonjaz Pérez, Silvia Longueira, Carmen, como se apelida a Daumakuf, etcétera, a veces se esquecen de generar esas sinergias. Eso é o que estou dicindo. Pero quería ir por que empezaste xa un pouco a contestar tamén, non? Un pouco era un pouco a pregunta que Federico tamén me dirixeu, non? Un pouco a cuestión, non? Perdón, sí. Sí, non, pero está moi ben, digocho, porque aí sí que, non, por eso que hai bastante unha conciencia bastante evidente, non? Bueno, e agradezoche que fixeras a observación, porque seguramente, non sei se me entendeu mal, non? E non dicen que ante a situación de recorte e de crise, que a solución sexa o voluntarismo, non? Dicen que nesta situación na que estamos, unha das estrategias, pasa pola generosidade e por traballar a veces sin remuneración. Pero a quen me estou referindo? Un pouco ao que decías ti, a traballar desde unha posición, a ver, non sei se dun certo poder, pero si dunha certa estabilidade económica, non? Xente como nós, por exemplo, que somos profesores universitarios, ou xente directores de institucións, de museos, profesionais, que poden colaborar en proxectos alleos, en proxectos sordidos de instancias independientes ou alternativas, ou de algún xeito, pois, nas marxes das institucións, que creo que é case a nosa obriga, ¿no? De algún xeito, pues, colaborar puntualmente en todo no que poidamos con proxectos que están creando cultura, creando coñecemento. E non hai que esquecer un pouco que comentaba tamén Juan de Nieves, ¿no? A situación moitas veces precaria que en contextos como Latinoamérica, na Unión Soviética aos anos 70, cando non había conceptual, non existía conceptual, e sin embargo se xuntaban nos apartamentos os artistas e con pouquísimos medios creaban Ilya Kabakov e os cantos máis dos grupos, creaban exposicións interesantísimas que xa son historia sin un duro, sin nada. Isto venme un pouco a mente porque unha amiga argentina que, bueno, por aquí colaboramos con algún proxecto moi precario e que era unha xestora cultural en precario, ela se podría denominar así, xestora cultural en precario, que vive aquí en Santiago. A veces me preguntaba, pero que parece que vos, os galegos, non sabedes facer nada sin subvencións, se non tedes unha subvención, non? Dicía, ela viña da experiencia do Corralito en Buenos Aires, en Argentina, e sabía que se poden facer moitas cousas con 4 duros, non? Que pasa? Esa non é a saída, obviamente, non? Pero se creamos unha especie de corte, non? de fronteira entre institucións profesionalizadas que contan con diñeiro para facer cousas e logo unha especie de ermo, de vacío, eso non é a solución. Porque probablemente algúns dos proxectos máis interesantes poden nacer en espazos mínimos e con moi pouco orzamento, non? Entón, eu penso que se o proxecto é mínimamente interesante, a obriga dos profesionais do mundo do sector artístico, a obriga tamén é apoiar o que se poida, non? E iso pode contribuir a crear redes que logo podan traspasar e pasarse ás institucións. E entón aí sí, unha vez que entra na institución, a institución cultural ten un orzamento e debe pagar a todo aquel que participe nun proxecto saído da institución. Para eso están, non? Para eso están. Vai para aí un pouco a observación. Hai unha pregunta aquí diante. Bueno, yo non sei se é... Sí, bueno, espera que xa chega aí, Bueno, me llamó la atención, ¿no? la ausencia de referencias a un poco lo que habla Miguel Anso de estas redes
que están por debajo, que no tienen el reconocimiento un poco de las redes de relaciones y que no sé si es por desconocimiento, pero vienen proliferando en Galicia y en el resto de España una serie de espacios expositivos que siguen un poco la filosofía do it yourself, ¿no? Que con su propio dinero generan el contenido, invitan a amigos, se crean esas redes de conocidos que luego van y se desplazan a otros lugares, y no sé si vosotros desde un poco vuestro balcón de las alturas conocéis estas realidades, o es una pregunta que lanzo, vamos. ¿Quién está más alto en el balcón? A ver, él estivo nas maiores alturas, no sentido de que dirixiu un centro de arte con un orzamento importante, etc. Bueno, estas estructuras a las que tú haces relación han existido siempre, ¿no? La posibilidad de que se integren de cierta manera en los espacios físicos, ya no de gestión de los museos, que ¿cómo lo veis? Si realmente eso serviría para mejorar realmente la relación ya entre la propia sociedad y de que los museos tienen con sus visitantes, o llámela X. Mira, en el texto que nos pidieron a todos, en el pequeño texto, que no sé si es un texto que se reparte o es para vuestro propio interno, ¿no? Que se nos pidió para nuestras ponencias, yo hablaba precisamente de que la situación caótica, digamos, y un poco de desorientación en la que nos encontramos ahora y que responde a muchas cuestiones, ¿no? Tenía también que ver, ya centrándome en el caso de Galicia, con una especie de, lo que hablaba un poco antes, ¿no? Con una especie y además eso sucedió en otras comunidades autónomas en España, ¿no? Como una especie de momento de gran bonanza en el que surgen muchas instituciones en las que los políticos levantan museos, etcétera, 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 y que todo eso sucedió y que todo eso es bueno, pero que faltó precisamente esto que tú estás mencionando ahora, ¿no? Seguramente en el contexto de Galicia y de otros lugares en España, ¿no? Que no, ahora sí, pero no en los años, a finales de los años 80, ¿no? Que fue cuando se empezaron a construir todos estos museos y centros de arte contemporáneo. Y yo pienso que la falta precisamente de este tejido, que tú estás hablando ahora, y que ahí sí que estoy totalmente de acuerdo con Miguel Anxo, de orden colaborativo, ha faltado seguramente, y es de algún modo el responsable o lo que explica de algún modo también en un grado pequeño, pero bueno, importante, el que estemos ahora en esta situación debilitada, ¿no? Y es porque en Galicia, por ejemplo, solamente tenemos a las instituciones públicas, ¿no? Bueno, después hay algunas privadas, como las Caixas y todo lo demás, ¿no? Que yo no sé muy bien dónde situarlas, ¿no? Pero que no existió hasta hace muy pocos años toda esa red, que ahora además está intercomunicada por las redes sociales y por todo lo demás importante, y que hubiera podido fortalecer un poco el tejido cultural y artístico en Galicia, ¿no? Esto es una cosa que ya viene desde los años 60 y 70, ¿no? En Estados Unidos, todos estos movimientos colaborativos de orden quizás político, etcétera, etcétera, que se formaron pues como Group Material o como grupos de ese tipo, se formaron de esa manera, con artistas que estaban colaborando a un nivel como muy bajo y que ahora pues hacen, no sé, las exposiciones retrospectivas de Group Material y toda esta gente se hacen en el MoMA y en lugares así, ¿no? Y nacieron precisamente, fíjate la importancia que tienen, que nacieron precisamente desde estructuras de base, de barrio, de artistas que se asociaban para decir lo que querían, o para opinar lo que querían decir, ¿no? Entonces, claro que me parece importantísimo, ¿no? Y ahora además existen. Y ahora es el momento en el que tienen también que decir cosas muy alto, ¿no? Pero, creo. En cierta medida, la institución... Me da la impresión, yo soy un advenedizo aquí, no me dedico a esto, vamos, pero la institución fagocita más que integra, ¿no? A estos movimientos y se aprovecha de ellos hasta cierto punto. Y cuando lo que debería hacer por su propio beneficio, más allá del puntual de ese momento, es, bueno, pues fomentarlos. Hombre, el Estado se ha demostrado afuncional y esa es la manera que tiene la gente de trabajar. Entonces, sería una manera de crear una sociedad más viable. Yo ahí te apuntaría lo siguiente, sin embargo. Me parece que la naturaleza de este tipo de movimientos y de agrupaciones ha de ser independiente. Esa es mi opinión. Me parece que subvencionar, eso es como
esta cosa un poco chistosa de hacer grafitis en el ayuntamiento de no sé dónde en un muro especial. Pues mira, yo creo que eso pertenece verdaderamente a otro tipo de cultura, ¿no? Que no tiene que ver con el apoyo y con la oficialidad, ¿no? Y me parece que este tipo de organizaciones a las que tú haces mención, si no te interpreto mal, creo que deben de mantener una cierta independencia. Y creo que subsisten precisamente por los niveles de colaboración, de solidaridad, etcétera, etcétera. Otra cosa es después cuando esto se convierte en otra cosa, ¿no? Y cuando a lo mejor tiene otra importancia y a lo mejor es ahí cuando tiene que entrar la institución o el Estado o lo que tú quieras, ¿no? Pero la base me parece que es la independencia, a mi juicio. ¿Tienes alguna pregunta máis? Sí. Un comentario moi breve, que aproveito a tua intervención un pouco, se podo facer publicidade. No. Resulta que... Información podes facer, publicidade... Publicidade non, información, entón información, queda máis políticamente correcto. No, é que en relación co que estabas comentando, pertence a un grupo de investigación, no que estaba tamén Federico, Pedro, desde a universidade un pouco estamos traballando un pouco tamén este fenómeno dos canles alternativos e simplemente comentarvos que está Dani, personas que no público que colaboran no proxecto e entón simplemente comentar que dentro dun mes no CEGAC haberá uns seminarios en relación a estes temas, ¿no? De colectivos ou canles que de xeito alternativo ou independiente foron traballando desde os anos 70, no contexto do eixo atlántico, simplemente anunciar. E comentabas, seguramente pode ser ben contestado por Jesús Carrillo, que precisamente estivemos con él, pero desde unha perspectiva histórica. Desde unha perspectiva histórica e institucional, porque él, desde as institucións, desde o MACBA e agora desde o Reina Sofía, está posibilitando proxectos de investigación sobre colectivos independientes e desde, bueno, o caso del grupo de traballo desde os anos 70, entonces, bueno, simplemente comentar eso, ¿no? Que dentro un mes va a haber un seminario de organización, sabemos. A ver, tenes alguna pregunta máis? Queres falar dos periodistas? Queres falar de Conde Roa? Queres falar da crise? Eu creo que, a ver, creo que non citamos a palabra crise hasta eu, o sea, metín a pata eu, por burro, perdonade. Sí, falamos dos fantasmas e tal, pero non estamos, o sea, que por ese lado creo que cumpliron eles, eu non, porque acabo de meter a pata. Tenes alguna pregunta máis? Non sei, queredes engadir algo, un turno de 5 minutos para cada un? Eu quero facer unha pregunta, de feito, nesta casa. Que esta casa é a principal centro de investigación sobre a emigración en Galicia, hasta onde eu coñezo, non? Ou ten bastantes, non? Diría que sí. Fontes de... Eu penso que un proxecto que é imprescindible en este país, que é central para a identidade, e desde todas as sensibilidades, eu creo que se compartiría, é a emigración. Eu creo que a migración precisa un centro, e precisa incluso un centro con medios suficientes como para que eso se desarrolle moito máis, xa temos un moi bo material e que eso se investigue todavía máis dun xeito pluridisciplinar con toda a complexidade que precisa. Eu penso que un museo da emigración é algo que sería útil en moitos aspectos, que sería útil pedagóxicamente, que sería útil desde o punto de vista de investigación, que sería algo moi transversal, que afectaría a todos os sectores da cultura galega, que é algo totalmente contemporáneo, porque fala da nosa historia, pero fala prácticamente da historia global, non? Do século XX, do que está pasando neste momento e do que vai a pasar coas migracións, non? Eu creo que aí habería que invertir recursos para facelo. É dicir, eu, no meu caso, por exemplo, creo que iso é un proxecto que hai que levar a cabo. Igual neste momento ou no momento anterior, se pudiese plantexar desde cero, habería varias localizacións simbólicas que dicen unha boa acollida a ese centro. Pero neste momento, eu creo que, por exemplo, se temos un espacio vacío e que ademais dicen que é un museo que non ten salas de exposición, é dicir, que un espacio aberto, pois un proxecto deste tipo que precisa dun display, dunha idea de musealización moi específica, que ten que ter unha parte permanente, outra parte semipermanente, etc. Penso, por exemplo, no Museo Xudeu de Berlín, se coñecedes algúns, pois que esa liña tal vez sería unha idea. Para min a prioridade, incluso antes que eso, de unha maneira máis egoísta, é que non se
desvíe ningún fondo dos que poda haber para a arte contemporánea, no caso, a falar de unha maneira moi mezquina, para aí. O mínimo, cero. E se pode ser cero, cero. Nun centro de inmigración seguro que habería posibilidades con todos os artistas que están traballando neses temas completamente ou parcialmente tal, seguro que habería posibilidades de facer pequenos proxectos pero sería parcial, é dicir, sería algo para todos. Eu pregúntome, cal é o obstáculo para que iso non se estea debatindo? Hai algún obstáculo en particular? Hai alguén que me poda responder a eso? Porque por moito que penso, esa mesma reflexión escribín un pouquinho sobre eso. Fixen unha visita que eu non coñecía, non sei se coñecedes alguén da sala, o MIDE, que é o Museo do Design e da Moda de Lisboa, e precisamente serviume para reflexionar precisamente sobre iso, de que aquí hai un montón de centros de arte e sempre se pensa en artes plásticas e non se pensa un museo justamente da inmigración, poña eu, un museo da moda, etcétera, etcétera, etcétera. Hai como unha inflación de espazos de diferente entidade, diferente orzamento, diferentes propietarios, sean entidades financieras, sean deputacións, etc. E sempre se pensa en artes plásticas. E justamente eu exactamente falaba do mesmo. A partir da visita ao MIDE, que vos recomendo, que está en pleno centro de Lisboa, un museo así como moi industrial interiormente e cheo de objetos de diseño industrial e de moda, e decía, son outras posibilidades de xestión cultural, porque aquí sempre, efectivamente, o Museo de Galicia, eu pensaba, escribía, Museo de Galicia, pensan en facer exposicións da pedra, exposición de isto, outro, pero volvemos sempre, casi sempre, exactamente a iso, as artes plásticas. Con voz máis alta que ningún. Claro. Fundación Barrié, colección de pintura, Fundación Caixanova, colección de arte galega. Como que todos pensan sempre e todas pensan sempre en termos de artes plásticas, e eu creo que esa é justamente unha das vías que se debería replantear en un mapa galego das institucións culturais, que ademais é que é moi cantoso, porque es que vas repasando e volvemos ás listas, que son moi recomendables, de verdad, te recomiendo. Vamos camino de duplicar. Sí, está todo duplicado. Pero en ese aspecto sí que... Vamos ese camino. É que está todo super duplicado. É moi necesario bloquear eso. En ese aspecto sí que estoy totalmente de acuerdo contigo, y aparte me parece, sobre todo cuando son museos públicos, ¿no? Porque ya las instituciones financieras y todo lo demás ya no nos vamos a meter. No, pero en lo que son museos públicos, yo también siempre me he hecho esa pregunta, ¿no? ¿Por qué los ayuntamientos, por ejemplo, o las comunidades autónomas, o las diputaciones, todo eso, siempre se plantean el mismo modelo? Y mira que a lo mejor es tirar piedras contra nuestro propio tejado, ¿no? Porque a nosotros nos interesa que haya muchos centros. Tenemos... No, pero siempre me he preguntado yo, ¿por qué siempre quieren uniformizar? ¿Por qué no quieren singularizar sus centros y sus museos y sus espacios culturales, ¿no? ¿Y por qué no hacer un museo, un centro, pues no sé? Aquí no se ha planteado nunca hacer un centro de cultura contemporánea, por ejemplo. No se ha planteado nunca, ¿no? Sobre todo viendo que hay otros modelos exitosos que han tenido mucho éxito en el Estado español, ¿no? En otras comunidades autónomas. Y siempre, y sobre todo teniendo en cuenta también lo que creo que apuntabas, ibas tú un poco en esa línea, ¿no? De que se puede intervenir desde lo contemporáneo, desde la mirada contemporánea, en lugares que no son específicamente museos o centros de arte contemporáneo, ¿no? Vemos todos los días que los artistas están cada vez más deseosos de intervenir en otros lugares que no sean los especialmente diseñados para eso, ¿no? Como los centros de arte contemporáneo. Entonces, ahí la verdad es que creo que es una falta de imaginación por parte de nuestra poca imaginativa clase política, bueno, que a veces no solamente gallega, sino intelectual. A veces están asesorando en parte. Sí, eso. Perdón por o galego, fai pouco tempo houbo proxectos de idear outros museos e recentemente pensouse nun museo do cómic. O proxecto está aí, os gritos xa póñense no ceo, non? Non sei se polos cartos, pero sí que hai ideas. Eu tamén quería unha cuestión que non saiu aquí, e quería preguntarche a ti, Busán, por exemplo,
Eu vexo hoxe máis paridade de comisarios galegos e internacionais, españois. Pero, sin embargo, sí que hai unha diferenciación moi forte con respecto a o que se lles paga a eles. Sempre máis. Os internacionais, eso non o sabía. Sí, eso é... O sea, eso é unha cousa alarmante, non? E non debería ser así. Eu non creo que haxa tal paridade. Quizáis, eu penso, fai un... Home, sí, claro. Pero incluso eu creo que igual volvimos atrás, Igual ten razón, eu casi diría que ten razón claramente Juan de Nieves cando dice, por exemplo, na época do CEGA de Gloria Moure igual se contou con máis asentes culturais galegos. Na época de Manuel Olveira se contou con máis asentes e independentemente que houvese exposicións que non gustasen ou liñas de xestión que gustasen máis ou menos, como calquera persoa que este ao frente de algo sempre é criticable un montón de facianas da persoa, pero creo que estamos peor que antes, efectivamente, que estamos peor que na época igual en esa época que ti coñeciches ben ou que en outros momentos da xestión. Eu falo da institucional porque son os que, tal como acabas de dicir tamén, os que máis responsabilidades teñen. Evidentemente, as caixas é aínda máis clamoroso o escándalo, porque es que en desamais se lles ocurre chamar a ninguén do ámbito galego para contar con eles, prefiren a Castro Flores, prefiren a UICI, prefiren, en fin, podo decir un montón de nomes cos que contan. Aí a ese xa é sabido, pero nas outros, e bueno, o dos emolumentos non o sei. Tamén, sí, de feito, moitas veces, o sea, as tarifas son tan inmensas que, claro... No, yo tengo que rebatir eso que estás diciendo. Yo tengo que rebatirlo. Es que no caigamos en el alarmismo, de verdad. Yo tengo que rebatir eso que estás diciendo. A mí eu fago dudar tamén, dudas, sí. Non vou dar nomes, pero hai nomes e hai moitísimos casos aquí. O que sí é certo é que hai unha diferenciación de remuneración, pero non entre comisarios estranxeiros ou españois e comisarios galegos. O que hai é certos comisarios e tamén certos artistas que teñen unhas tarifas, por decirlo de algún xeito, máis elevadas que outros. Pero eso non ten que ver coa nacionalidade. Pero, sí, pero para o mismo... Para instituciones galegas a mí me pagan lo mismo que le pagan a outro comisario que viene de fora. Mira, eu penso que agora ti faz unha exposición é sobre a mesma persoa, o sea, cando se fai o mesmo traballo, un traballo, por exemplo, crítico, unha persoa de fora e tal, a remuneración ten que ser a mesma. Porque a labor investigadora é así, pero así non é. Eu conozco algunhas comisarias e comisarios españoles que coñezo moito menos que piden fortunas, pero creo que en comparación con lo que pide un comisario anglosajón. Creo que debe ser polos cachés, sí. Eu estou tamén con Juan. Sí, claro que sí. Pero non polo feito de que nacionalidade, que se san galegos ou extremeños. Estou con vos, sí. Vale. Sí. Vale. Sí. Que tiña que ver ca nacionalidade. Sí, non. De acordo. Pero bueno, eso é un pouco como, eu que sei, na música pasa. Ir a operar a Houston ou a Santiago, a Coruña. Sabes, un pouco iso. A ver, había unha vez pedida ali atrás. Ola, eu só quería decir unha cousa, como se repetiu tantísimas veces aquí que, bueno, que nos museos galegos que non había participación nin dos axentes, nin dos comisarios, nin dos artistas e que sobre todo nesta última etapa con Miguel Bonjafe, pois que pasaba iso, non? Que non había presencia de artistas galegos no CEGAC, bueno, eu traballo no CEGAC e por alusións, como se repetiu tantas veces, estiven agora facendo o exercicio memorístico, non? De dicir, pois, a ver se é certo e realmente non contamos con moitos profesionais galegos nesta última etapa e así a bote pronto en 2 minutos, pois está aí Pedro que o pode dicir, que colaborou connosco nunha exposición, que fixo a exposición de Bastián Ader, Pablo Fanego, nunha exposición que fixemos en colaboración con o Auditorio de Galicia, un proxecto de arte pública, Xosé Lois, tamén colaborou con nós, Xosé Lois Gutiérrez, recientemente, e despois, bueno, agora mesmo hai unha exposición
hai dúas en realidade, unha dun artista, unha individual de Misha Viesgolas, e despois hai nunha colectiva que temos agora mesmo pois dous artistas galegos, que non se trata de facer aí un reconto exhaustivo, non? Pero bueno, agora ocurrironseme Manuel Eirís, Diego Santomé, que están agora, tivemos a Rubén Santiago, Antón Reixa, houbo proxectos de colaboración con Mónica Alonso por parte do Departamento de Actividades, que tampouco son só as exposicións, o que facemos son moitas outras cousas nas que queremos que se impliquen tamén todos os axentes, non, do sector. E bueno, e eso sin entrar nas exposicións colectivas, que poden ser máis ou menos discutibles, pero sempre nas exposicións colectivas hai algún artista galego, como hai artistas chineses ou americanos, ou, quero dicir, simplemente quería poñelo tamén un pouco de manifesto pola repetición constante, non? Pois para que quede tamén constancia. Pois está moi ben que informes desa estadística do museo, do centro contemporáneo máis importante de Galicia en canto a programa. Sí, ata certo punto, evidentemente cumple con certos presupostos. O que eu digo é que, bueno, que poderían ser mellores e que con respecto a outras etapas como a anterior eu creo que claramente mellorable, pero sí. E de feito, por exemplo, tamén creo que conste tampouco que fixen, a pesar de que reivindico das listas, non fixen ninguna lista, pero tamén creo que, por exemplo, sí que está en ese aspecto, sí sempre o cuidou máis o CEGAC que o Marco, por exemplo, ese aspecto de contar co entorno, quizás porque no outro caso do Marco sempre foron colectivas, en fin, sería complicado todo. Moi brevemente, volvo a algo que decía antes, que o problema é que todo teña que pasar por aí, que desde os primeiros proxectos hasta os máis grandes todo teña que ir polo mesmo canal. Necesitamos máis estratos, claramente, moitos máis. Desde os espacios alternativos hasta galerías, hasta espacios de exposicións de tamaño mediano, fan falta outras posibilidades. Outra vez temos o mesmo problema. Unha carga que nos impide pensar en todo iso. E repetimos, volvemos a intentar que os artistas de 25 anos teñan unha exposición no CEGAC. Eu, personalmente, non estou de acordo con iso, como unha exposición individual, grande, tal, pero que hai que integralos de outra maneira e hai que apoiarlos de outra maneira. Bolsas, outros espacios de exposición, outro tipo de proxectos, moitas cousas. Pero en eso pecaron... Pero é que estamos sempre co mesmo. Sí, sempre pecaron en chamar antes a un artista de 25 que a un artista de 45, tanto Marco como CEGAC. Eso sempre pecaron de irse a Salvador Cidrás ou irse a Maya González Reyes antes que contar con, pues, estou vendo ali un artista dentro das súas posibilidades están facendo cousas. Sí, pero para como crítico, para eso estamos de críticos. A serie con Loreto, con Amaya. Sí, pero ¿qué tal si pensamos en la integración o en la cohesión de los centros en el ámbito de una comunidad, por ejemplo? Eso era fundamental. Estamos hablando de cuotas de artistas, eso sería importantísimo. Y de número de artistas y de número de comisarios, galegos, no galegos, no sé cuánto, y nos estamos olvidando de lo más importante, que es analizar cuál es la cohesión verdadera de ese centro, ya sea el Marco, ya sea el CEGAC, o ya sea quien sea, en el contexto de una comunidad. Porque eso es lo más importante. Yo creo que ese es el tema de debate fundamental. No, había unha vez pedida aí, non? Unha cousa que me esqueceu é que, ademais, creo que é importante dicila que a hora de programar e a hora de pensar nas actividades que se fan nun museo, tal, eu creo que é un error deixar caer que os directores ou que os comisarios dos museos pensan en clave de cuotas. Iso é totalmente falso. Non é así, non se colocan artistas galegos para encher ningún oco, non é así. En todo caso, é unha opinión persoal que pode manifestar a xente, pero que non sei en que está baseada. Pois mira, en que igual exposicións itinerantes que viñeron de fora e que igual non tiñan a ese artista galego, cando se ficou unha sede galega se lle puso un artista galego. De eso sí que hai exemplos. Había outra vez pedida no outro lado.
Nada, solo, isto non é unha pregunta, debería ser un comentario que surge así a última hora, que levamos aquí, non sei, perto de 3 horas, e ainda non dixemos a palabra público. No, eu dixen, Sí, sí, bueno, se escaparía. Son periodista, non son un curador, pero espero sonar a alguén. Onte estuvemos os artistas e de alguna forma todos chegamos a topar co muro do público, polo menos dunha forma interesada, cando descubrimos ou falamos aí de que non hai mercado privado de arte, de que non hai coleccionismo privado, e a lo menos por aí chegamos ao público. Pero hoxe, a verdade é que botei de menos falar do espectador. Estades aí falando cinco especialistas en exposicións, o espectador non apareceu. Eu creo que un dos problemas graves, sin caer en populismo e sin caer en que fagamos horas exposicións folclóricas, un dos problemas graves é a desafección do público, do espectador respecto do arte contemporáneo, e, bueno, quizá nos olvidamos deso en todas estas horas. Bueno, eu algo citei que o que botaba de menos en todas as expresións culturais galegas e non só galegas era o público, non? De feito, eu creo que a mesa redonda, que en realidad non é tal, non estaba tan dedicada a falar dos espectadores como quen está no medio entre os artistas e os espectadores, e ao final acabamos falando de quen está no medio entre os artistas e as institucións. Claro, pero isto que seguramente é unha mesa redonda para outra vez, porque eu teño que ir a falar con Condarroa un momento, quere decir que en algún sentido no estado completo da cuestión, como en casi todas as expresións culturais, fomos perdendo unha certa referencia, non? De hacia onde estamos enfocados. E en ese... Sobre todo, cando estamos a falar a pedir axuda á sociedade, non? A pedir axuda á sociedade, sí, bueno, cando que pedimos fondos públicos, que aportamos? Claro, pero eu creo que en eso, sin... Non quería xenerar ahora unha polémica diferente, porque non vai haber turno de resposta xa, porque xa é hora. Digamos que na arte contemporánea a veces dase ese paradoxo de xente que, afirmando traballar sobre conceptos do público, en cambio non consiguen conectar co público o que en teoría están investigando. Pero bueno, para falar das institucións, o mércoles que ven a partir das 5 da tarde, xa vos dixen quen vai estar, moderados por Federico López Silvestre, estarán Juan Carlos Fernández Fasero, Silvia Longueira, Iñaki Martínez e Miguel Bonjafe. Darvos as gracias por estar aquí hasta esta hora e espero que o GPS ahora vos sirva para algo. Un millón de gracias. Bueno, a xente falamos máis nós que eles, que falamos máis nós aquí que eles, sí, unha pena, eu pensei que falaría máis a xente. Sí, vamos a hablar, pero bueno, eu creo que hai que